Las de gas natural estaremos a favor, pero los otros en contra. Bueno, buenas tardes a todos. Moitas gracias por asistir ao pleno e estaros aquí. Empezamos, por favor, empezamos ca parte resolutiva da orden do día. O primeiro punto será a aprobación se procede da acta correspondente á sesión ordinaria do 25 de setembro de 2015. Algo que comentar? Pasamos a la votación. ¿Votos a favor? Unanimidad. Siguiente punto. Proposta de nombramiento da actual estrada xeral como avenida Escola de Gaitas de Ortigueira. Punto dictaminado pola Comisión Informativa en sentido favorable. O acordo é primeiro, aprobar o cambio de nome da estrada xeral da Vila de Santa Marta pasando a chamarse Avenida da Escola de Gaitas de Ortigueira, en recoñecemento do seu 40 aniversario da labor que ven realizando ao longo de todos estes anos, tanto no ámbito cultural, educativo e social, así como polo seu papel de embaixadora do municipio de Ortigueira. Segundo, modificar o rueiro da Vila de Santa Marta, introducindo o devandito cambio, notificando o presente acordo ao INE e demais institucións oficiais que proceda. Terceiro, a colocación da correspondente placa ou rótulo farase en acto público na data que fixe a alcaldía. Algo que comentar? Sí. Carlos? Hai un punto na orde do día de todos os plenos que di dar conta das resolucións adoptadas pola alcaldía. E a miña pregunta é: non se podía traer xa ese punto así? Porque non sei que vimos a debatir aquí. Vostede xa entregou o premio á Escola de Gaitas sin, pareceme ben, darlle unha sorpresa á Escola de Gaitas. Eu tamén me considero parte da Escola de Gaitas. Estuve na Escola de Gaitas con César Muño e con Javier Penabosa. Quen se opón agora a isto? Non sei como vimos ao pleno a debatir sobre algo que xa está concedido. Vostede ten a maioría absoluta, pero en política son importantes as formas, porque se o premio á Escola de Gaitas lle dá todo o concello, o normal é que o decida todo o concello, coa lógica maioría absoluta que vostede ten. Desta maneira, primeiro, eu non me atrevo a opoñerme, como dixen hai un rato, pero considero ademais outra cousa, que sendo eu parte da Escola de Gaitas non son obxectivo. É por iso que o noso grupo decideu facer unha enquisa moi ben reflexada na Voz de Galicia e nada máis. A Escola de Gaitas, desde o noso punto de vista, merece todos os recoñecementos que lle poidan dar, e seguramente máis,
desde o punto de vista do nacionalismo galego, a Escola de Gaitas entendemos que neste concello xogou un papel fundamental. A ninguén se lle ocurre falar de Javier Garrote, todo o mundo fala de Xavier Garrote. Os directores da Escola de Gaitas nunha primeira etapa tiñen un compromiso ca lingua galega. Ao final das actuacións da Escola de Gaitas sempre se lle daban as dúas voltas ao himno galego. Recordo algo que era increíble, que non volvín a ver hasta este acto que fixeron. Recordo sendo eu un neno que hasta nin entendía, nin sabíamos ben o que estábamos facendo, pero recordo ao final de todas as actuacións da Escola de Gaitas a todo o teatro en pé, que non é dicilo agora, é dicilo no ano 77, 78, 79, cantando as dúas partes do himno galego. Por lo tanto, o tema da Escola de Gaitas é moito máis que un tema musical. Xa solamente polo tema musical, naqueles tempos no que a única opción que había era ir á rondalla de Ramos, a Maruxa Lemos, que querían tocar o piano, e a Escola de Gaitas. Xa só por iso a escola merece un recoñecemento, eran outros tempos, e aparte diso o compromiso que tiña. O que pasa que como as formas son importantes, para min é unha pena, non vou votar a favor neste punto, voume abster, porque entendo que é algo que xa estaba decidido. Eu aquí non quero ser comparsa de ningún goberno. Sergio. Sí, en primer lugar, en cuanto al argumento que utilizan para la Escola de Gaitas, hay un pequeño error, que es que en el año 2009 el Percebe de Oro se le entrega al Festival Celta de Ortigueira, no a la Escola de Gaitas. La Escola de Gaitas fue a tocar, pero el premio al Percebe de Oro del año 2009 es al Festival Celta de Ortigueira por la difusión de la música, de la cultura gallega en el ámbito internacional. En cuanto al tema en concreto, solo faltaría que yo tuviese alguna duda en cuanto a la Escola de Gaitas como antiguo miembro integrante. Todas aquellas proposiciones que sean a la Escola de Gaitas tendrán siempre mi apoyo, como lo tuvieron los famosos 40.000 euros que este ayuntamiento les otorgó para ir a Nueva York, que hago un inciso para recordar que fueron aprobados exclusivamente con los votos del Partido Popular y con el voto en contra del Partido Socialista, entre el cual estaba usted. En cuanto al tema en sí, pues comparto la opinión de mi compañero de temporada. Hubiera estado usted muy sencillo, y es una pequeña pena, una enorme pena, que este punto no salga aprobado por unanimidad. Y eso es falta de gestión del alcalde. Si simplemente, unas horas antes, llama a los portavoces de los grupos políticos, lo comenta, buscamos un lugar adecuado, porque usted sabe que la mayoría del pueblo piensa que la Escola de Gaitas merece un reconocimiento, pero que igual la Estrada Xeral no es el lugar adecuado. Por eso, hablándolo, se entiende la gente, hubiéramos llegado a un acuerdo y hubiera salido este punto por unanimidad, que la Escola de Gaitas se merece que este punto salga por unanimidad. Mi voto, sin duda, será a favor, pero la falta de gestión política y de entendimiento con los grupos políticos, a pesar de que usted alardea de hablar con la oposición, pues en este caso se ve sus carencias. Termino. Sí. Bueno, esta decisión sí que foi tomada. O grupo de goberno decidiu que era a mellor forma de premiar no 40 aniversario, de darlle ese regalo e premiala ca estrada principal de Ortigueira, porque ten sobradamente recoñecido ese nomeamento, porque que é mellor que ela, que xeneración tras xeneración foi a embaixadora de Ortigueira. Houve outros debateos en que podía ser unha plaza, podía ser, pero o grupo de goberno por unanimidade pois decidiu conceder a Estrada Xeral. De todas formas, eu teño unha pregunta para o señor Legarreta, se non pode. Cambiaría a súa decisión se se cambiara a forma? Posiblemente sí, pero non é algo que ia decidir eu. No noso grupo, o primeiro que lles expuxen, de feito, o día ca emoción do momento, parecíame unha boa idea,
pero en política, igual que na administración, hai unha lei que di que cando unha persoa é xuiz e parte, pois que debe absterse, incluso que pode ser recusado. Entonces, eu, nese caso, no noso grupo de debate privado que temos en rede, pois din a miña opinión e comenteille a todos os compañeiros que lles parecía. E argumentei que, claro, que eu non era obxectivo neste tema, porque formando parte da escola tantos anos como formei, o cal non quere dicir que eu fora un bon gaiteiro, que era bastante malo, eu facía bulto, pois que non era unha parte obxectiva. E a mellor Legarreta dice todo emocional que hai que darlle a favor, e resulta que veñen os da banda de música, e veñen os outros, e veñen tal, e nos metemos nun lío. Entonces eu, nese punto, porque non todos os puntos que hai nunha orde de día, pois a mellor se poden consultar, especialmente estes que veñen con urxencia. Pero neste caso sí que considerei oportuno que debía consultalo. E aí apareceron moitas posibilidades, moitas opcións. Ninguén no grupo dubidaba dos merecementos da Escola de Gaitas, polos motivos que acabo de expoñer, pero preferí que fora unha decisión colexiada e non individual miña. Ben, bueno, eu que quero dicir previa votación é o seguinte. Eu creo que a Escola de Gaitas merecía unha sorpresa en ese momento. Se non mantemos o segredo hasta o momento do acto, pois non sería sorpresa. Eu, polo aplauso que vin xeneralizado no teatro nese momento, vin que a todo o mundo lle agradou, incluído vostedes. Señor Girón, estou contento de haber tomado non esa decisión, porque eu sei perfectamente que o nomeamento da calle que ten que debatirse no pleno, que nosotros votaremos a favor e que ustedes votarán a favor, en contra ou abstención. Hasta que sea ese momento, pois non é definitivo o nomeamento da calle. Por outro lado, tamén lle quero dicir, señor Girón, que eu non estou acostumbrado ao diálogo con vostede. E de momento con o señor Carlos Legarreta tampouco, porque non o pideu en ningún momento. Houve distintos nomeamentos nos 4 anos onde eu estuve en oposición, e en ningún momento me chamou para consultarme nada. Nin cando fixo o nomeamento da calle de don José Buido en paz descanse, nin cando se fixo o nomeamento de Carlos Breixo como cronista oficial, a nosotros nunca se nos consultou nada. Nunca nada. Logo non veña aquí a darnos leccións de diálogo previo, posterior ou medio, porque non se tratou. No obstante, eu non teño ningún problema, isto foi por un tema de darle sorpresa aos integrantes da Escola de Gaitas, en nombre de todo o Concello de Ortigueira, en nombre de todos os vecinos e de ustedes tamén. Neste momento vamos a proceder a votación. Eu creo que é de xusticia darles este reconhecemento. Pensemos que se xa anotaría o xulgado, o rexistro, os bancos, correos, todos os organismos oficiales que temos, e sen ser oficiales, na avenida que hoxe Estrada Xeral, levarán o nome Escola de Gaitas Ortigueira. Son moitas referencias diarias, o Gadis, a paquetería. Facemos unha promoción a alguén que nos deu moito a todos ao povo de Ortigueira. Temos o Festival Internacional Mundo Celta, gracias a eles, e non olvidamos. Podría ser Estrada Xavier Garrote? Sí, pero sabemos que Xavier é unha persona que non lle gusta este tipo de recoñecementos, prefiere que se nome Escola de Gaitas. É por eso. Estamos orgullosos de que leve por todo o mundo ese nome. Con isto é suficiente, Carlos. Señor alcalde, vamos a ver, eu entendo, non sei o tipo de relación que ten vostede co señor Girón. Comigo eu sei que ten que aguantar as críticas que lle envío diariamente, telemáticamente, pero que forman parte das funcións para as que fun escollido. Se eu notara que a xente non lle gusta o xeito de facer oposición, pois seguramente tería que cambiala, pero desde o grupo dime que vou ben, eu non sei se vou ben ou mal, dirá a cidadanía dentro de 4 anos. Entón, eu non lle poido consultar algo sobre o que non teño nin idea.
O sea, eu non tiña nin idea de que vostede iba a facer. Eu sí que sospeitaba que este acto, pois, que iba a ter algún tipo de aproveitamento político, que entendo, porque todos sabemos como funciona a política, pero eu poido lle asegurar que se vostede a mí me fai esa consulta e me pide, por favor, que non desvele o asunto, pois eu tería que ser moi prudente e seguro que non ia desvelar o asunto. A mellor diríalle, pois, pareceme ben, pareceme mal, pero desde logo que non iba desvelar esa sorpresa. Entón, pois, non sei, non entendo os motivos que teña vostede co señor Girón. Comigo, desde logo, non debía telos porque eu non estaba aquí nestes 4 anos anteriores. Nada máis. Ben, en ningún momento é un tema político, en ningún momento. É un tema de reconhecemento hacia a labor que fixo a Escola de Gaitas por os veciños da Ortigueira durante tantos anos, durante 40 anos. Digo e manteño públicamente. Pasamos logo a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? En contra, baixón. Abstencións? Abstención. 2 abstencións. Seguinte punto, solicitude de doña Marta Martínez Guerreiro interesando o recoñecemento de compatibilidade para o desempeño da actividade privada. A proposta foi dictaminada pola Comisión de Asuntos Xerais favorablemente e a proposta é a seguinte. Primeiro, recoñecer a doña Marta Martínez Guerreiro a compatibilidade para o exercicio da actividade privada consistente en camarera ou similar. Segundo, establecer que a presente declaración de compatibilidade ten o carácter específico para o traballo sinalado, polo que unha vez cese a actividade o beneficiario deberá comunicarlo á Secretaría deste Concello. Terceiro, notificar o presente acto administrativo o interesante. Eu aquí vou unha Esther. Entendo que unha traballadora do Concello, descoñezo neste momento, e non o mirei tampouco, as súas retribucións. Bueno, entendo que todo o mundo ten dereito a intentar mellorar a súa situación económica, pero como descoñezo exactamente pois a que tipo de actividade no tema da hostelería se vai dedicar, se vai ser pois nunha empresa privada, se vai participar, eu que sei, pois nunha concesión municipal, e que non teño eses datos, pois prefiro unha Esther, nin a prexudico, nin a favorezo. Entendo que vostedes teñen máis coñecemento do asunto e que deixo na vosa man a decisión. Señor Girón? Isabel? Bueno, eu quero decir que esta persona é traballadora do Concello, traballa en servicios sociais e nun momento pois me dice que lle interesaría traballar pois noutra actividade, en este caso de camarera, os fines de semana, e me pide pois, se ten a miña autorización para poder facer ese traballo. Eu lle digo que o faigo oficialmente, que non solicite oficialmente, de forma por registro, para que poida ser recoñecida a súa compatibilidade noutro traballo. Como este caso, pois serán todos os traballadores que o queiran facer, que o soliciten, en este caso creo que se pode facer, e sin máis. Pasamos a votación logo. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, o seguinte, solicitude do Marcelino Pena Franco interesando o recoñecemento de compatibilidade para o desempeño da actividade privada. Proposta dictaminada favorablemente pola Comisión de Asuntos Xerais por 3 votos a favor, unha abstención e un voto en contra. E a proposta é a seguinte. Primeiro, recoñecer a don Marcelino Pena Franco a compatibilidade para o exercicio da actividade privada consistente en medicións e levantamentos topográficos, valoración de herdanzas, xestión e asesoramiento de servicios catastrais. Segundo, establecer que a presente declaración de compatibilidade ten o carácter específico para o traballo sinalado, polo que unha vez cesa a actividade, o beneficiario deberá comunicarlo á Secretaría deste Concello. Terceiro, notificar o presente acto administrativo interesante.
Carlos. Bueno, antiguamente, e non tan antiguamente, non sei se ainda agora funciona así a sanidade, había médicos que consultaban pola Seguridade Social, despois dicíanche que se tiñas algún problema que foras pola privada e viceversa. Non sei exactamente a que se vai a dedicar, en que zona se vai a dedicar o señor Marcelino Pena Franco. O que si outro día, gustaríame comentar outro día na comisión, eu levei unha sorpresa, porque eu tiña pensado preguntarlle a vostede neste pleno que balance facía do traballo no Concello do señor Pena Franco, que viña nomeado por vostede como asesor para proxectos, como estamos sin un can e non hai ningún proxecto, pois non sei exactamente o que estaba facendo. Pero a miña sorpresa é que non sabía, poderánme botar a bronca por non enterarme do que funciona. Recordo que nun primeiro pleno o señor Girón preguntáralle que facía polo Concello o señor Pena Franco cando ainda non estaba contratado, e resulta que a día de hoxe ese señor aínda non tomou posesión. Entón, se era tan urxente nomealo, despois, cando acabe a miña intervención, gustaríame que me respostara por que aínda non tomou posesión, e tamén, de paso, preguntarle se non cree vostede que sería máis urxente poñer ao día, no que ten que ver co persoal, o servizo de urbanismo, despois da triste defunción do anterior arquitecto. Si pensa tamén que co número de técnicos cualificados que deu este Concello, estudiantes que hoxe son enxeñeiros, peritos, que poderían ter unha dedicación exclusiva, porque un non traballa, entendo eu, co mesmo amor por un Concello que lle é propio que por un Concello calqueira por aí que a mellor está deseando acabar a xornada e irse para casa. Entón, pois, sigo sin entender se lle parece normal, ou que non me parece normal que vostede fiche a alguén das Pontes, aínda encima sabendo que iba a levar críticas espesas. Voulle pedir, e reitero que non teño nada contra esta persoa a quen non coñezo, se o vexo ahora aquí sentado non sei cal é o asesor, por eso, ademais, iso me axuda a pedirlle que o despida antes de contratalo, porque vostede podíamos aceptar que nun primeiro momento non soupera da situación financeira do Concello, cousa que eu non creo, pero agora que o sabe, pois ao mellor, si é que non é moi cara a indemnización, pois ao mellor era o momento de xa non contratalo. Deixo o rollo que estou me saindo da orde do día, pero nada, simplemente decirle que vou votar en contra. Señor Girón. Sí, bueno, la ventaja que tiene mi querido compañero de corporación es que adelanta todos los temas y no puedo coincidir más. Nuestra postura en cuestión a este asesor das Pontes, impuesto, pues es totalmente contrario. Y es desde luego que vamos a estar en contra no solo de esta compatibilidad, sino de su contratación. Como xa explicamos, o traballo do asesor neste grupo de goberno vai estudiar as líneas de subvención, revisar obras, certificación e asesoramento en todo tipo de inversións, revisión de patrimonio, apoio ao urbanismo, ten demostrado a súa experiencia na administración local. Digo que se vai centrar sobre todo na revisión de subvencións porque así non teríamos que devolver, por exemplo, 35.000 euros de unha que estuvo mal xustificada e outra que está a piques de tamén de ter que volver a devolverse. Eu penso que vai ter bastante traballo o asesor, está debidamente xustificado. Ben, previo a votación que vai ser ahora en breve, eu non lle quero, non sei se lle podo recordar,
os asesores que tiene usted no goberno, señor Quiro. Cantos tivo? Porque un urbanismo que sepa eu, aparte do arquitecto, para descanse, Marta, aparejadora técnica, espere que lle vou recordar, Amadora Roca, asesora de proxectos, Vítor, asesor de obras e urbanismo, cantos quere máis? E me vai dar a mí unha lección de que eu pido un único asesor e porque se necesita. Votación. Pero por alusiones, pode contestar? Votación, non. Es que es mentira. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Perdón, Nicolás. Votos en contra. Siguiente punto. Moción do BNG sobre a regularización catastral e a revisión da ordenanza sobre o IBI. Carlos, estás a palabra. Moi ben, moitas gracias. Bueno, esta moción, todas as organizacións políticas, a parte das mocións que se elaboran en cada localidade, pois é unha moción que me envía a Oficina Municipal Nacional sobre a regularización catastral e a revisión da ordenanza sobre o IBI. Como vostedes xa teñen o texto da moción, vou intentar brevemente explicarlle a toda a cidadanía que hoxe nos acompaña. A Dirección Xeral do Catastro activou de oficio un proceso de regularización catastral para localizar inmóveis particulares ou de empresas que ou ben non estaban de alta ou ben non estiveran actualizados no catastro. Calquera actualización ou calquera posta en alta de calquera inmoble son 60 euros. Son 60 euros que hai que pagar simplemente pola actualización e a maiores, pois, lóxicamente, pois ese inmoble que tiña un valor X, agora terá un valor superior. Entón hai que sumar eses 60 euros que hai que pagar pola actualización, pois, o novo IBI resultante, no caso de... Entón, claro, todos coñecemos como está este país. É un país de minifundio, é un país de pequenas propiedades. Poderíase dar o caso de que unha persoa que tivera 4 pequenas propiedades nas que fixera calquer pequena modificación, pois xa de entrada tería que pagar 60 euros pola actualización de cada unha desas propiedades, non? Vou resumir. Moitos veciños recibiron estes días, falo de hai un mes ou 2 meses ou os que sexan, cartas da Xerencia Territorial do Catastro comunicándolles os inmóveis aos que lle procedía a facer esa regularización. E tiñan 15 días de prazo para presentar alegacións. Claro, ninguén en 15 días, ao mellor, pois unha persoa normal, eu desde logo non a tería tampouco, a capacidade de saber como iniciar unha alegación contra este procedimento que claramente é un procedimento recaudatorio. Entón, esa actualización generalizada do catastro nestes momentos no que a xente está a pasar mal especialmente, pois vai supoñer un incremento de ingresos para o noso concello. Paso xa ao acordo. O acordo que se pide é que o pleno do Concello de Ortigueira inste ao Ministerio de Facenda a revisar esa tasa de regularización, eses 60 euros, nos casos que afecten a alteracións de entidade menor nos inmóveis e tamén cando un mesmo suxeito pasivo sexa obxecto de diversos expedientes de regularización neste proceso. Tamén se pide que o Concello colabore cos veciños e veciñas afectados por esta regularización de oficio promovida polo catastro, facilitándoles información e asesoramento. E, por último, tamén se insta ao goberno local a presentar unha proposta de modificación da ordenanza que regula o IBI. Por un lado, con carácter xeral, rebaixando os tipos que se están aplicando entre os anos 2012 e 2015 pola aplicación da normativa básica estatal, e como forma específica
introducindo bonificacións dirixidas a persoas e familias con ingresos e rendas baixas, que ben sei que, por desgraza, neste Concello son moitas. A isto é o que traía a moción, así moi resumido, non sei se o expliquei ben, porque tampouco son un experto en estes asuntos. Menos mal que teño algún asesor gratuito, porque cando a cidadanía observa que alguén traballa gratuitamente, pois tamén, no que é interés de todos, tamén lle interesa colaborar. Entón, eu teño que confesar que teño máis de un, teño 10 ou 12 asesores gratuitos, e a mellor é o que temos que ir aspirando neste Concello. Agora vou citar, se me permite, unha cousa que está todavía nas redes sociais, no tabuleiro do PSOE, na que se di, literalmente, desde el año 2000 pagamos un 88% más, una barbaridad, ya que, por ejemplo, pagamos más aquí que en una vivienda en Coruña ciudad. Tenemos que bajar este coeficiente y así lo haremos. En primer lugar, felicitalo tamén, aproveito, porque agora decidiron apostar definitivamente polo galego, tanto nos plenos como nas redes sociais. Din que na educación que o reforzo positivo funciona moito mellor que o negativo, así que do mesmo xeito que o temos criticado nalgúna ocasión cando empregaba inapropiadamente a nos entender o castelán, pois que quede constancia da miña felicitación por tomar conciencia de cal das dúas linguas que hai neste país está agora mesmo en perigo. Por último, remato, se me permite, os IBIS que na súa gráfica en campaña electoral, non estou ao día agora mesmo, pero supoño que ainda non houve tempo de cambialos, en Cariño teñen un coeficiente do 0,50, en As Pontes un 0,50, en Cedeira un 0,60, en Moeche un 0,60, en Mañón un 0,60, Ortigueira somos líderes, 0,66, e a Coruña 0,60. Especialmente interésame o das rendas baixas, se se pode facer algo. O meu partido tamén é favorable de cobrarlle máis a quen máis ten. Non estou pedindo que suba nada, pero vostede valora a situación económica e se se pode facer unha baixada, pois, especialmente, que nos acordemos das rendas baixas, que son as que máis están sufrindo, lóxicamente, esta crisis. Nada máis. Sí, yo cuando empecé a leer la moción pensé que por fin el señor Penabaz iba a cumplir unos objetivos electorales. Aunque después, leyendo el texto, vi que era una moción presentada por el señor Legarreta. Yo sé que me va a decir que yo participé, y es cierto, en el gobierno que subió el IBI en este ayuntamiento. Pero yo no permití bajarlo. Usted sí. Así que yo confío en que ahora este acuerdo presentado por el señor Legarreta sea aprobado por unanimidad y que usted cumpla su palabra electoral. Efectivamente, unha moción tipo do BNG, a tasa dos 60 euros ven imposta polo Ministerio de Facenda. O que nos descoloca, nosotros estamos de acordo con esta moción. O que pasa que a nosotros descolócanos un pouco porque a partir do 2012 observanse discrepancias e alteracións catastrales. Por eso se inicia esa revisión, entrase no expediente de regulación catastral que vai desde o 2013 hasta o 2016. O que máis me extraña é que hai un decreto da alcaldía do 14 de 8 de 2001 no que, o cual nos estábamos nosotros. Este ayuntamiento tiene conocimiento que en el municipio existen numerosas edificaciones que no han sido dadas de alta en el catastro y por tanto en los correspondientes IBIs, considerando que con la actualización de referidos padrones, además de evitar un agravio comparativo con los demás contribuyentes, se incrementarán los ingresos municipales, lo cual redundará un beneficio de todos los vecinos. Sigo lendo, estimando de necesario y conveniente realizar a la mayor brevedad posible los trabajos de la revisión y actualización del catastro urbano,
y resultando que el ayuntamiento no dispone de medios materiales y personales para su realización, no procediendo en la actualidad a la contratación de personal y adquisición de material necesario, por lo que se debe contratar un servicio, en el cual, mediante un procedimiento negociado sin publicidad, para la contratación de los servicios de asistencia técnica, cuando su presupuesto no sea superior a 5 millones de pesetas. Co cual, vistas as ofertas presentadas, se contrata a Xestega SL, que iba a facer, iba a actualizar todo o padrón de situación de contribución urbana. Eu non sei se o actualizou, se non. Non o actualizou porque senón non virían as tasas dos 60 euros. O que si sei é que cobrou 60.921,33 e a última factura foi abonada o 9/6 do 2015 por importe de 6.051,14. Entonces, estuveronselle gastando a esta empresa que supuestamente tiña que facer esa regulación, evitaríamos esta tasa e co cual tamén evitaríamos a multa de 4 anos anteriores á xente que non tiña actualizado o catastro. De iso ten que responder vostede, señor Cino. Pero vamos a ver, señora concejal, con todo el cariño. Pense ben a resposta. Pense ben a resposta. Vamos a ver, esa empresa se contrató y por cada alta que daba, cobraba tal. Pero eso genera unos beneficios para el ayuntamiento. Ya. Claro que ya. ¿Ve usted algo mal en esa contratación? ¿Algo irregular? No, yo no veo, Entonces, yo no veo irregular en la contratación. Perdón, vou falar o galego. Padre, entendemos. Non vexo nada malo na contratación, vexo que non fixo o traballo que tiña que facer, porque desde o 2001 hasta o 2015, no 2012, xa non se virían esas discrepancias no catastro e xa a xente non tería que pagar os 60 euros de multa. Básicamente. Pero se realizaron un montón de regularizaciones. No todas, pero sí muchas cuantas. Usted lo sabrá. No, yo lo que sé es que ahora vienen las multas de los 60 euros y en 12 años o 15 años... Vostede lle tiña que exigir a esa empresa que completara o seu traballo, señor Cirón. Estaba completado. Vostede lle tiña que decir, en ese momento vostede tamén tiña moitos técnicos no ayuntamiento, pero contratou unha empresa a maiores, a que se lle pagaron moitos miles de euros dos veciños. Por cada alta, claro. Sí, como hacen todos os concellos. Sí, claro, como hizo la Diputación. Pero seguramente eses concellos que os fixo a Diputación non teñen agora o problema da regulación catastral e das tasas dos 60 euros. Pero como que non, por favor. Estamos seguros que non. Pero como que non, por favor. Ustedes conocen Galicia. Vamos proceder, conocemos Galicia e conocemos Ortigueira, conocemos o que nos deixou vostede aquí no Concello de Ortigueira. Un auténtico caos, un auténtico desastre. E non nos veña dando leccións que non aquí onde dar leccións. El caos existente. Pasamos a votación. Bueno, quero dicir algo máis. O compromiso electoral noso é rebaixar o IBI tan pronto se poida. Como todos os compromisos que teño electorales e que vou cumprir un a un. E senón xa lle darei conta deles, non se preocupe. Díxeno en todos os sitios onde estuve, en todas as parroquias, e así será. E se por algún motivo non poido cumprir algún dos meus compromisos será porque non traballo. Porque non puido facelo, non porque non se traballe. Enténdeme ben? E así será. E primeiro son os intereses dos meus veciños e nada. De acordo? Pasamos á votación. Votos a favor da moción? Unanimidade. Moción de urxencia, temos algún? Carlos. Non hai mociones de urxencia. Isabel? Sí. Agora empezamos. Propose para a aprobación do expediente de reconocimiento extrajudicial do crédito 2/2015 para dotar de cobertura orzamentaria as facturas pendentes de gas natural correspondentes aos exercicios anteriores. Exposición dos motivos. Xustificación de urgencia. A ausencia xustifícase no escrito de reclamación de débedas con data do rexistro de entrada dentro do Concello o 6 de novembro de 2015
número 2031-42 de Gas Natural Servicios, no que se manifesta que de non efectuarse o pago vaise proceder ao corte de suministro eléctrico nos puntos que non teñan a consideración de esenciais. Eso é, debemos votar a urxencia. Vamos a votar a urxencia, en primeiro lugar. Votos a favor da urxencia. Non se debate sobre a urxencia, non? Sí, tuvimos consideración. Simplemente que, se me permiten, urxente, entendo que isto é urxente, pero eu cheguei aquí ás 8 menos 10. Explicamos ao final, señor Legarreta. Vale, moi ben. Continúa. Justificación da proposta. Vistos os justificantes de gastos de referencia por importe a 36.857,13 euros e os documentos que integran o expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2015, visto o informe de fiscalización da interventora de data 13 de novembro de 2015, comprobado que as actuacións facturadas foron realizadas, considerando o disposto do artigo 60.2 do Real Decreto 500/1990 e tendo en conta as competencias que me otorga a legislación de réxime local aplicable. En virtude do artigo 91.4 do Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, polo que apróbase o regulamento da organización, funcionamento e réxime xurídico das entidades locales e levas a pleno a seguinte moción de urxencia. Primeiro, declarar o xunto e aprobar o expediente número 2/2015 do recoñecemento extrajudicial de créditos e levantar o reparo de intervención. Terceiro, recoñecer as obrigacións correspondentes por importe de 36.857,13 euros. Isabel, por favor, explica de que se trata. Pois, bueno, como todas as semanas, o que pasa que esta foi un pouco máis rápida a cousa, venos como un comercial asignado ao Concello, traenos comercial de que empresa? De Gas Natural Servicios, de Fenosa. Traenos un escrito de suspensión de suministro 23/11/2015. Mándanos un informe dicindo que están pendentes todas as facturas do 2014. Entonces, que se non se pagan estas facturas do 2014, o 23 de novembro procederán ao corte. Do Concello? Sí. No, de lugares, de centros sociales, por ejemplo, de Cuíña, San Julián de Loiva, Ortigueira, Santa Eulalia, San Martiño, Beira, alumbrado público. Distintos puntos de suministro de distintas aldeas e lugares de parroquias do Concello de Ortigueira. Son facturas pendientes de pago do ano 2014. Tamén digo que é rara a semana, se non é unha semana e cada 2 semanas, que non nos chega unha sorpresa deste tipo. En este caso foron 36.000 euros, 36.000 e pico, pero a amenaza é moi clara. Se non pagamos, o 23 de noviembre cortan o suministro. Así, clarísimo. Señor Girón, son do 2014. Podo preguntar? Vamos parar algún día de recibir facturas e cousas pendientes de pago do seu goberno? Vamos parar algún día? Podo preguntar cando llega a factura? Pregunte o que queira. Claro, cando llega a factura? Tuveronlles que enviar moitas veces. Cando llega a factura? No, perdón. Gas Natural Fenosa registra as facturas. Tiene fecha de registro. Voy a decir, estaban totalmente registradas. O que non estaban eran pagadas. Claro, cando llegou? Que estaban perfectamente registradas que a súa consignación presupuestaria, pero que non estaban pagadas. Cando chegou a factura, señor concejal? Pero chegou a ver, a mí o que me chegou foi o señor solicitándome unha entrevista porque senón cortaban o salud. Iso é o que me está chegando todas as semanas. Proveedores e máis proveedores. O suministro eléctrico da súa casa cando lle envían? A veces, hasta 6 meses despois. Sí, bueno. Sí. Pues será el único. Al ayuntamiento. Me quiere decir que al ayuntamiento le llegan todas las facturas de mes a mes. De Fenosa. Hombre, por favor. Solo hay que mirar el registro de cada. Pero ¿cuándo llegó la factura? Dígame día, yo, fecha. Las tiño todas aquí. Pero de todas formas é igual. As do 2015 están perfectamente confirmadas e firmadas por mí. Vale.
As do 2015. En el siguiente pleno, díganos cuándo se registraron esas facturas. Sí, Non se preocupe. non se preocupe. No tengo preocupación ninguna. No. O peor é que tampouco aparecían as facturas físicas, pero sí que as encontramos. Sí, estaban en un cajón, Venga, hombre, por favor. en intervención. Sí, Como as señor outras. Girón, como todo. Como Sí, todo, claro. mezclado con algún outro papel. No, ¿dónde van a estar? Como todo. ¿Dónde van a estar? Sí. Ponme as En la fotos. policía local, ¿Dónde pues están? claro que estaban en intervención. Sí, ¿Dónde sí. van a estar las facturas? Las del 2014 tendrían que estar debidamente ya en su expediente y debidamente en el archivo. Bien, Del 2014. dígame la fecha de entrada. Hay algunas también del 2009. Joder. Sí, mire, 2009, 2010, Pues yo 2012. esperaré que me diga la fecha de entrada No, de no se esas preocupe, facturas. no se preocupe, no se Ya le preocupe. digo que no me preocupa nada. Bueno, vamos a pasar a votación da moción. Votos a favor Da urxencia ou da moción? da moción. Ainda non se votou a urxencia. Pregunto. Sí. Sí. Ah. Votos a favor. Eu non opinei sobre a moción. Opina. É que vostede está aquí cunha guerra co señor Girón, o señor Girón con vostede, pero pode ser que as facturas tarden en aparecer, porque tamén lle apareceu agora unha a Esperanza Aguirre 20 anos despois. Pois nada, simplemente que xa nos explicarán no vindeiro pleno. A ver, eu en principio vou creer a palabra de Isabel, pero tamén me gustaría saber cando chegou esa factura, porque tamén o que sí que a vostedes tamén lles collen de sorpresa demasiadas cousas, porque vostedes votaron 4 anos na oposición, non eran un solo, como son eu, eran 6, e a mellor tamén podían informarnos nestes 4 anos, pois, porque a mellor estes problemas xa lle tiñan aparecido ao señor Girón hai 2 anos e non parece que aparece todo agora. Tamén ao señor Girón felicitalo porque debía ser vostede un maestro para torear proveedores, porque antes non aparecía que apareceu. Pero eu creo que isto non é un invento, lógicamente, aí hai papeles, e bueno, pois a ver como facemos. Máis motivos para non contratar ao señor asesor, tamén de paso. Bueno, pois nada, vou votar aquí que voto, a favor, votarei a favor. Disculpa por non permitir a intervención. Non pasa. O orden de intervención é sempre primeiro BNG, despois Partido Popular, despois nosotros. Non pasa nada. Tampouco lle quero facer traballo ao señor Girón, que despois di que xa lle teño todo feito, só ten que repetir. Se quere deixar de falar a él alguna vez antes. Siguiente moción de urxencia. Pero Tenemos ahora hay que votar. Ahora hai que votar. Ahora hay que votar. Votos a favor. Unanimidade. Siguiente moción de urxencia. A moción do Grupo Municipal do PSOE proponse a aprobación a modificación das bases de execución do Orzamento Municipal de 2015 en relación aos grupos políticos. A necesidade de someter este expediente directamente á consideración de pleno justifícase en tanto que unha demora na adopción deste acordo supondría a imposibilidade de que reviste eficacia no presente exercicio, pois está suxeto a un prazo de exposición pública e de 15 días hábiles. Vamos a proceder a votación de urxencia. Votos a favor de urxencia. Votos en contra da urxencia. Abstencións. Que vou máster porque non sei exactamente ainda o que vai isto. Na sesión plenaria do 10 de xullo de 2015 adoptouse o acordo de asignar aos grupos políticos unha dotación económica a cada un deles consistente nun componente fixo de 1.200 euros anuais e un variable de 300 euros anuais para cada concelleiro integrante do grupo. Do mesmo xeito, condicionouse a efectividade do acordo á aprobación da modificación das bases de execución do orzamento e a consignación orzamentaria correspondente. Visto o informe de intervención do 13 de novembro de 2015 e atendendo os artigos 168 e 169 do Real Decreto Legislativo 2/2004,
de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora de Facendas Locais. En virtude do artigo 94.1 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de novembro, polo que aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Elevase a pleno a seguinte moción de urxencia. Primeiro, declarar a urxencia deste asunto. Segundo, aprobar inicialmente a modificación das bases de execución do orzamento municipal para 2015, consistente en introducir unha nova base de execución que ocupará o último lugar e terá en conta o seguinte texto. Asignacións a grupos políticos. Primeiro, as dotacións económicos aos grupos políticos de pleno de Concello de Ortigueira rexeránse polo disposto no artigo 73.3 da Lei 7/1985 do 2 de abril, de bases do réxime local en estas bases de execución do orzamento. A dotación concedida non poderá aplicarse ao pagamento de remuneracións de persoal de calquera tipo ao servizo da corporación nin a satisfacción de gastos relativos aos bens e suministros que son facilitados polo Concello. A estes efectos se entenderá por remuneración calquera entrega dineraria, sexa cal sexa a denominación utilizada, que non este destinada a indemnizar gastos previamente realizados e justificados como tales. A dotación tampouco se poderá aplicar á adquisición de bens que poidan ter a consideración de activos fixos de carácter patrimonial, entendéndose como tales todos os bens que reúnan algunha destas seguintes características: a. Que non sexan ben fungibles. B. Que teñan unha duración previsiblemente superior ao exercicio presupostario. C. Que sexan susceptibles de inclusión en inventario. E D. Ser gastos que previsiblemente non sexan reiterativos. Segundo, os grupos políticos deberán levar unha contabilidade específica de dotación a que se refire o párrafo anterior, que poñerán a disposición do Pleno da Corporación sempre que este o pida. Terceiro, os límites a estes gastos os determina a Lei de Regulamento de Bases de Réxime Local, o indicar que debe tratarse de gastos de funcionamento ou que en ningún caso poderá destinarse ao pagamento de retribucións ou de adquisición de bens de investimento. A modo indicativo, trataríase de gastos correntes que sexan imprescindibles para o grupo político en canto ao desenvolvemento da función do servicio público que cumpren, a saber, material de oficina, arrendamento de local, luz, auga, teléfono, publicidade, gastos de limpeza e calquera outro indispensable para o funcionamento do grupo. Por tratarse de asignacións económicas a grupos políticos e non a partidos políticos, non se poderá destinar esta asignación para fins electorais como campañas, publicidade, etc. En canto aos gastos de arrendamento, o Regulamento de Organización de Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locales, no seu artigo 27, establece que na medida das posibilidades funcionais da organización administrativa da entidade local, os diversos grupos políticos dispoñerán na sede da mesma dun despacho ou local para reunirse de maneira independiente e recibir visitas de cidadáns. Se isto non fose posible, se poderán sufragar os gastos de arrendamento. Cuarto, en cuanto á justificación da asignación, se respetarán as seguintes regras. Cada grupo político deberá dispoñer de CIF propio e distinto ao que lle corresponde ao seu partido político. As facturas irán a nome e co CIF do grupo en cuestión. Os grupos políticos deben levar unha contabilidade independiente, na que no apartado de ingresos constará a subvención recibida e na de gastos aqueles nos que se incurren ao longo do ano. A justificación da cantidade que corresponda a cada grupo político farase mediante as correspondentes facturas que deberán ser conformadas e co visto e prace do voceiro do grupo político. Deberá acompañarse unha declaración responsable do voceiro do grupo na que se faga constar que nos gastos efectuados non se incurreu en ningún dos supostos de prohibición do artigo 73.3 da Lei de Réxime Local. Ni os que exclúe esta norma que os mesmos foron axeitados á actuación corporativa do grupo. Terceiro, de conformidade co
prevido polo artículo 169.1 do texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais aprobado polo Real Decreto Legislativo 2/2004 do 5 de marzo, expoñer ao público polo prazo de 15 días hábiles o expediente da presente modificación do orzamento para o exercicio de 2015 en todos os documentos que o conforman, mediante a inserción do edicto correspondente no boletín oficial desta provincia e no tabueiro de anuncios da Casa do Concello, con fin de que os interesados, os que fai referencia ao artículo 170.1, poidan examinar e presentar, desde o caso, as reclamacións que procedan e polas causas tasadas que indica o artículo 170. Da mesma norma, ante o pleno corporativo que a resolverá xunto coa aprobación definitiva. Cuarto, o expediente completo de referencia considerarase definitivamente aprobado, sin necesidade de adopción do novo acordo, no caso de que non se presenten as reclamacións ás que se fai referencia no párrafo anterior, procedéndose de seguido á publicación do anuncio da aprobación definitiva do devandito expediente. Quinto, no caso de que se presentar reclamacións no plazo indicado no párrafo 2 do presente, deberán ser resoltas con informes oportunos previos polo pleno corporativo, resolvendo no mesmo acordo a aprobación definitiva que deixará expedita a vía contencioso administrativo, procedéndose tras a indicada aprobación a publicación na forma indicada no párrafo 3º, tal como se indican os referidos artículos, así como segundo disposto no artículo 171 do 2/2004 do 5 de marzo. ¿Alguna consideración? Carlos? Nada, simplemente decir que descoñecía esta normativa. Hoxe fun parcialmente asesorado nas redes sociais por un anónimo que asina co nome José Luis Castro. Non sei se está aquí presente, pero agradezolle a información. De todos os xeitos xa daba por feito que isto non se iba a cobrar, sabe Dios hasta cando, porque senón eu a mellor xa metía a pata. Enviarei isto á Oficina Nacional do BNG, porque eu, como dixen no pleno de organización, pensei que tiña que darlle unha parte moi elevada deses 1.500 euros ao Bloque Nacionalista Galego. Hoxe mirei con detalle a carta financeira do BNG, e fala de que as asignacións para os grupos políticos do Parlamento de Galicia van na súa integridade para o partido. Neste caso non debe ser así. Bueno, pois, a ver como é. Eu, desde logo, non vou ter gastos personalmente de 1.500 euros ao ano. Nada, tratarei de enterarme ben como é isto. Poderán quedar sin executar a partida, non? Quero dicir, non é obligatorio gastarlos, tampouco. Tampouco se lle poden dar as promor, nin a ninguna entidade. Entendo, vale? Bueno, gracias pola información. Tratarei de seguir informándome. Nada máis. Señor Girón. ¿Y esto es urgente para los vecinos de Ortigueira? Viene como una moción de urgencia. Que los grupos políticos cobren, es urgente. Tan mal está el PSOE de Ortigueira que tiene urgencia de cobrar estos... No es por el PSOE, es para los grupos políticos, señor Girón. Claro. Y esto es urgente para los vecinos de Ortigueira. Yo pregunto, esto viene como una moción de urgencia. Hay que justificar la urgencia. ¿Esto es urgente para los vecinos de Ortigueira? ¿Ustedes consideran que sí? Vote lo que quiera. Non se trata de que sea urgente ou non sea urgente. Trátase dun procedimento de gestión que hai que resolver no ano 2015. Moción de urgencia. Efectivamente. Logo temos que resolverlo. A señora interventora contablemente ten que regularizar esa situación. Pídenos que se regularice este punto e nosotros asentimos que sí que o regularice, igual que outro. E quero regularizar neste momento, por eso vai neste pleno. Non hai outra razón. Ben, votos a favor? Votos en contra? Abstención? Siguiente moción de urgencia. Na sesión plenaria do 10 de xuño de 2015 adotouse o acordo de asinar aos grupos políticos unha dotación económica a cada un deles consistente nun
componente fixo de 1.200 euros anuais cunha variable de 300 euros anuais por cada concelleiro integrante. Trátase dun gasto do mesmo xeito, se condicionou a efectividade do acordo a aprobación da modificación das bases de execución do orzamento e a consignación orzamentaria correspondiente. Co xeito de dotar a devandita consignación orzamentaria se leva a cabo a incoación do expediente da modificación orzamentaria consistente en crédito extraordinario en cantidade suficiente. Trátase dun gasto concreto e determinado polo importe de 3.541,66, correspondente ás cantidades que se lles asignan a cada grupo político ata final de 2015, e de acordo cos criterios plenarios. É un gasto que non pode demorarse hasta o exercicio seguinte, toda vez que é necesario cumprir co acordo plenario e dotar a aplicación correspondente para proceder ao pagamento das asignacións correspondentes do 2015. Clase de modificación que se propón a partidas ás que afectan. A modificación presupostaria que se propón é tal e como xa se indicou, un crédito extraordinario na seguinte aplicación. 912.48000, órganos de goberno a familias e institucións sin fins de lucro, 3.541,66. Medios de financiación do gasto. Propónse que a financiación do expediente de crédito extraordinario se realice con cargo a baixa por anulación de aplicación 920/12.100, Administración Xeral, complemento de destino, por importe de 3.541,66. Na dita aplicación se conteñen os créditos consignados para o complemento de destino de persoal funcionario. No orzamento se consignou crédito para determinadas plazas de funcionarios que figuran en plantilla, como secretaría, para que non foron ocupadas ata o de agora ou foron con posterioridade á entrada en vigor do orzamento, polo que non se devengaron as retribucións correspondentes sin que sexa, polo tanto, previsible que se vai haber perturbado ningún servicio como consecuencia da presente modificación a vida conta dos importes xa devengados que non deron lugar ao recoñecemento da obriga por a inexistencia da persoa no posto. En consecuencia do acordo constipulado na base terceira da execución do orzamento, solicítase a incoación do correspondente expediente da modificación orzamentaria baixo a modalidade de crédito extraordinario. Eu mismo nos modelos. Vamos a votar, en primeiro lugar, votamos a urxencia. Votos a favor? Votos en contra? Abstención? Ben, vamos a ver. En canto ao fondo da cuestión, é que nosotros temos que dar solución e intervención das peticións que nos piden. Este é un tema que se acordou antes no primeiro pleno e agora temos que resolvelo cando nos lo requiren. Debe facerse agora. E, claro, por suposto, vai se facer. Quizás o enfado do señor Girón non sea este, sea outro. Cambiaron as asignacións. Neste momento xa non cobramos 1.500 ou 1.600 euros por 1 minuto 34 segundos. Cobramos bastante menos todos nos plenos, señor Girón. Ahora, o que se dá cada... Por favor. ¿Contestarles? No, por favor. No me dejes. Vale. Ahora, neste momento, a cada grupo municipal dáselle unha cantidad para sufragar os seus gastos de 100 euros mensuales, que son 1.200 euros ao ano. E logo dáselle 25 euros mensuales por cada concelleiro que teña, que son 300 euros ao ano por cada concelleiro, única e exclusivamente. Antes, por cada pleno, se é un pleno como este, cobrábamos 150 euros cada un por cada pleno. En algún pleno, como houve plenos extraordinarios que se podían obviar, cobramos 1.500 euros por 1 minuto 34 segundos. E iso é o que vostede lle preocupa. Pasamos á votación. Pero non se pode intervir? Sí, pode. Señor Muras, vou no invitar a devolver todo o que cobrou vostede cando mandaba o señor Girón, primeiro. Segundo, isto é unha consulta técnica, porque a min isto así tan rápido, entre que un non é experto nestas cousas, e que lle chegan os papeles ás 8:30, ás 8:20, entendo que isto é, estes 3.541 euros, é a parte proporcionada desde que se constituiu a corporación, non? Moi ben. Entendo que non poido, por poñer un exemplo, porque isto me pilla pasar a factura de alugueiro do teatro na presentación da campaña, porque foi a anterior, non?
non poden entrar. Bueno, moi ben, pois en principio voume abster porque teño que estudiar o asunto con calma. Voume abster. Sí, nosotros vamos a reiterar que las asignaciones que correspondan al grupo político serán donadas a la asociación Aspemor. Moi ben. Algo máis? Votación? Iso podese facer, sí. Sí, claro, tú lo cobras y luego se lo das a quien quiera. Pero te lo que cobrar Claro. aquí. Sí, Y claro. despois tú dónalo a quen queiras. Claro. Pero se a miña organización me exixe, Eso ya es cosa cando eu tuya. asinei o compromiso de presentarme e tal, entón terei eu que donar a asociación. Se non xustifico gastos... Bueno, xa me enterarei, vale. Bueno, Non é tema de vou responder o que a mí me parece, non? En primeiro lugar, ten que cumplir a ordenanza. Ten que cumplir que ten que justificar o que nosotros lle pedimos para poder entregar esa cantidad de cargas. Tanto o BNG como o Partido Popular como o SOI teñen que justificar. E a partir de aí, cando os cartos estén, cada quen teña os seus que faiga con eles o que lle parece. Tampouco non ten que publicitar. O que lle parece que quere facer, se quere dar un donativo aos Aspemor, pois dai. Se quere dar a servicios sociales, dai tamén. Pero non venda políticamente, eso sí que vendero políticamente. Que cando un ten voluntad de facer unha cousa, faina, pero non a vende. Votos a favor? Este es bueno. Votos en contra? Abstención? Ben, pasamos á parte de control e fiscalización. Dar conta da resolución da alcaldía dotadas dentro da última sesión ordinaria. Teñen as resolucións da alcaldía? Ben. Sí, yo quería hacer alguna pregunta sobre estos decretos. ¿Qué diferencia hay entre el decreto 551 y el 552? Se non me recordo, pois non. Está repetido. Ah, vale. É un error administrativo. Vale. En el 594 pone que hay que cumplir la finalidad de la subvención del Festival Celta. Y luego va uno, coge el decreto y aparece, no sé qué, de una señora de ayuda a domicilio. Algo así, ¿eh? Pode ser un error administrativo, e se é un error administrativo, pois consultaremos. Bueno, pues corríjanme. Pero aparte de algún error que poida detectar por aí del traballo de todos os días, ten algo máis? En cuanto a los decretos, no. Vale. Sí. Mira, yo quería comentar el decreto 519. Autorización a don José Manuel Sáenz San Domingo para acceder ás actas escolares comprendidas entre 1895 e 1930 existentes no arquivo municipal e eu tenho unha copia das mesmas baixo a supervisión da arquivera municipal. E no decreto vexo que a arquiveira non ten reparo en que acceder ás actas. Ela o que ten reparo é na copia de tanta documentación, porque se nós deixamos que a xente acceda e copia o que lle dá gana, ao final o archivo desaparecería. Porque eu teria unha copia na miña casa, ou eu teria unha copia na súa, entón ao final o archivo non valería de nada. Ademais de que a documentación que hai ali é moi antiga, moita, e o deterioro que eso provocaría que tanta xente, porque isto abre a porta a que todo o mundo copie o que lle dá gana. Vamos a ver. Maribel, por favor. Vai falar o concelleiro de Cultura. Bueno, vamos a ver. O feito de que precisamente hai un archivo é para que se consulte. Sí, en eso estou de acordo. Que se consulte e que realmente estea a disposición de todo o mundo. De feito, agora mesmo a tendencia é a digitalizar e poñer en open access toda a documentación. É dicir, a razón aducida pola arquiveira de que se non se replica os arquivos porque o ten un e outro, eso non é un motivo, xa que precisamente en calquera outro arquivo que se consultou están xa digitalizando e poñendo en línea para que calquera o poida ter precisamente, cousa que aquí está tan atrasado a cousa
que non está nin digitalizado porque, bueno, non há os medios, nin humanos, nin, bueno, pois nin económicos para facelo, pero que se vai facer. Entonces, ese afán, ese celo de que non se poida acceder a eles, a os arquivos, non pode ser de recibo cando todos os arquivos que hemos consultado se están a facer, a disponer a todo o mundo. E máis no caso de peticións de investigadores. Iso non é así. No, a ver, que sí, que se ten que digitalizar. Pero eu creo que prima o que di se encarga disto a non os intereses privados de cada un. Ah, non. Sinto discrepar. Bueno, pois non mundo nada, que se acabe o archivo, que se acabe todo, cerramos a porta e Por favor, Eso é... cada uno se orde. No, como vai falar vostede, por favor. Non é o que faltaba. Algo son máis? 22 unidades de instalación en caixas. Sí. Completas, ou casi completas, polo que vexo aquí. Nosotros procuraremos, a través dos nosos concelleiros, nosos técnicos, que eso se controle perfectamente. Non vai faltar absolutamente Que non nada estou desa poñendo en dúbida documentación. que vai a faltar nada, Tanto esa documentación que está no archivo como outra documentación que necesite calquer veciño consultar, Vale, entonces, vai a estar a disposición deles. esto abre la puerta a que cualquiera que quiera fotocopiar, copiar o fotografiar el volumen que quiera de la documentación lo va a hacer. Vai pedir autorización e si procede a darle autorización, vamos a dar autorización. Entonces, para unos sí, para otros no. No. Se vai a mirar, se vai a comprobar, Bueno, pues non ya vai a se- ser unos sí e outros non. Ya se verá. Pero refiro máis a documentación a outro tipo de documentación, que antes era difícil chegar a que nos la deran. Ahora os veciños teñen transparencia en todo o que ten este concello, No. sea do que sea. En lo que se trata del archivo. Ben, que máis? Sí, eso. Aparte, mira, aquí hai dúas profesionales, Por eso, tanto además, Maribel como Vanessa, que é Vanessa. concelleira de Patrimonio. yo no creo que esté de acuerdo con eso. Bueno, non digo que este de acordo que non este de acordo, pero No creo. ela ten a súa responsabilidade dentro da súa concellería, que é responsable do que todo é patrimonio. E se temos algo que mirar, pois vamos a mirar, pero vais a consultar todo, que para eso está, e non vai a pasar nada. Bueno, ya se Nada. verá. Ben, algunha duda máis con respecto aos decretos de alcaldía? Nada máis. Siguiente punto, rogos e preguntas. Que algún rogo? Eu si teño bastantes, pero si quere empezar o grupo do Partido Popular, tamén lle permito. No. Primeiro, Moi ben, vamos a ver. Estes días pasados viñen de viaxe por unha estrada que recorrín a primeira vez a pé entre As Pontes e Momán, e observei que a parte que ven de Momán hacia aquí que está en obras, non? Creo que, non estou seguro, pero creo que é unha estrada da Deputación. Supoño que vostede sabe que esta estrada pois é unha opción para os que teñen a economía un pouco máis tocada, ou para os que viaxan á zona de Compostela con frecuencia. É unha opción que toman moitos dos nosos veciños. Entón, aproveitando que vostede está na Deputación, rógolle que se interese polo asunto, que nos informe se está previsto chegar hasta As Pontes con esas obras, ou incluso se pode vostede influir para que se chegue a As Pontes, porque así teríamos axilizado ese tramo Ortigueira-As Pontes, As Pontes Momán, Momán Buriz, Buriz Guitiriz, Guitiriz Teixeiro, Lavacolla, o que faiga falta. Trasladaré a súa petición á Diputación ao meu compañeiro que leva o tema de vías e obras, e no próximo pleno lle vou informar. Moi ben, un segundo rogo. Non presentei moción de urxencia porque entendo que ás veces o noso grupo político tamén o fai en moitos concellos. Presumimos de número de mocións. Eu non quero nin presumir, nin deixar de presumir dentro de 4 anos de que presentei 40, 50 ou 60 ou 1000 mocións. Eu quero que se saiban as cousas. Estes días vemos aos mariñeiros do cerco que van a facer unha manifestación o día 15
Ortigueira, por desgraza, perdeu moita da súa potencia mariñeira, posiblemente porque desde as institucións a mellor non se soupo cuidar cando estábamos unidos a cariño, e outra, pois, cando había todos eses barcos en espasante de altura que non tiveron continuidade, que foron vendidos, non? Entón, aínda que non sexamos xa unha potencia, que non somos, si é certo que moitos dos nosos veciños viven do mar, están embarcados en Celeiro, en Cariño, en Cedeira, e ao mellor tamén hai algún que podría estar interesado. Así que deberamos solidarizarnos con estes mariñeiros, institucionalmente, facer algún tipo de declaración na que se amosara a nosa solidaridade con estes mariñeiros que están marxinados. Non vamos a falar agora disso, respecto aos vascos, que seguramente teñen máis poder de presión que a que temos nós agora mesmo. Simplemente deixar constancia deste rogo, se se quere atender agora ou cando sexa, pois o Concello de Ortigueira tamén está interesado nisto, que a veces perdemos o tempo con cousas que non digo que non sexan importantes, pero que hai xente que está a pasar moi mal, non? Un segundo rogo, non necesito, se quero comentar, lógicamente vostede, pero non necesito contestación a isto. No tema da rectoral, que seguimos preocupados, xa sei que non hai un peso e tal, hai a opción da demolición, a min tamén me comentaron que a mellor podría haber unha opción que non se tomou, pero que a mellor se podría tomar como urxencia de algún tipo de barreira de contención con malla metálica ou de outro tipo, que a mellor podera aplazar esa demolición, pero podera abrirse ao tráfico. Sobre a canteira de Devesos, hai quen me di que a empresa vai gañar esa batalla, así que me gustaría se nos pode informar de como está ese asunto, se vamos gañando, se vamos perdendo ou que pode pasar, para saber se debemos acudir ao Parlamento Galego, aos nosos representantes, ou confiar de momento nas súas xestións. Esa é unha pregunta xa. Ben, empezando por final, en canto a canteira de Devesos, de momento non vamos gañando, ni vamos perdendo. De momento estamos aguantando no noso sitio e a ver o que pasa despois. En este momento, nosotros trasladamos todo ao organismo competente e estamos esperando a ver que nos dicen. Se teñen os permisos de Aguas de Galicia, se teñen os permisos de Medio Ambiente, igual nos obligan a tragar, realmente. Pero bueno, estamos facendo toda a forza posible para que eso non se pase. Eu, pola miña parte, desde o principio, estou poñendo as cousas no seu sitio, pedindo todos os permisos e os requerimentos necesarios. Era unha canteira que estaba parada. Realmente non era unha canteira, como decían eles, que estaba en curso. Se estuvera esa canteira, se estuvera funcionando e no seu momento hubieran continuado ca actividade, tiñámoslo moi complicado, porque as labores de restauración entraría dentro das labores de explotación do que é a canteira. Como tivemos, digamos, que a suerte nese momento que non tiña concesión, que non tiña licencia, nosotros aí digamos que nos aferramos a ese motivo, non ten licencia. E como non ten licencia, pois ten que solicitala e atrasaremos un pouco a ver o que pasa. Eu que non sei era se o señor Girón tiña algún acordo con esta empresa de antes. Non sei se se puñeron en contacto con vostede. En absoluto. En absoluto, nunca, non? En absoluto. Bueno, en ningún momento lle dixeron se en Ortigueira iban a ter algún problema por facer ese tipo de restauración. Non me comunicaron nada. Pode usted ver os registros de documentación que non hai absolutamente nada. Pero en algún tipo de reunión, non. No. Logo entonces engañaron. Ben. Non sei o que dixeron. Vale, moi ben. O que sei é que a miña pregunta que me fixeron é se en Ortigueira había posibilidade de facer eso. Rotundamente, non. Se teñen os permisos e nos obligan, teremos que facer o que sea, pero de entrada non é posible facer ese tipo de restauración. O seguinte que quero dicir con respecto á Casa Rectoral. Con respecto á Casa Rectoral, isto ven dende hai moito tempo. Ven dende época de Vicente Sambade, en Padescanse, donde el xa fixera dous informes do estado ruinoso no que se encontraba esa construcción, que non aparecen no Concello. Faltanos algunhas cousas máis que tampouco aparecen, es que continuaremos que non están.
E, bueno, despois temos varios paróns. Temos que en agosto de 2013 hai unha denuncia dun particular sobre o mal estado na que se encontra esta vivenda sita, bueno, na calle Príncipe 48 de Santa Marta, coñecida como Antigua Retoral. En agosto, tamén en agosto de 2013, faise un informe técnico do arquitecto municipal no que se señala a procedencia da declaración de ruína deste inmoble e a necesidade de ordenar a súa demolición parcial polos propietarios a maior brevedade posible, en caso de incumprimento polo Concello de forma subsidiaria. Estamos hablando de agosto de 2013. Supoño que nese momento que ainda tería un propietario que non estaba en paradeiro desconocido. Aí parase. Paramos en agosto de 2013, non volvemos a saber nada hasta marzo de 2014. En marzo de 2014 temos un informe da secretaria accidental sobre o procedimento a seguir para a declaración de ruína do inmoble. Volvemos outra vez a retomar o tema da ruína. En marzo de 2014 temos o acordo da Xunta de Goberno Local presidida polo señor Quirón, declarando a ruína do inmoble e requerindo a empresa propietaria a execución de diversas actuacións. De marzo a maio de 2014, as notificacións deste acordo resultan infrutuosas, xa non se atopou o propietario, e procedese a notificación mediante ditos e a publicación en boletín oficiais. Volvemos a parar outra vez. De maio de 2014 non sabemos nada máis hasta febreiro de 2015. En febreiro de 2015 temos un novo informe técnico, esta vez emitido polo titular do Servicio de Asistencia Técnica en materia de arquitectura e urbanismo, que reitera as conclusións manifestadas no 2013 polo falecido arquitecto municipal, declarar a situación de ruína do inmoble e acordar a demolición parcial, requerir aos propietarios para que presente solicitud de licencia de demolición e requerir para que se execute a desbroce e a limpeza xeral da finca. Tamén en febreiro de 2015 redactas unha memoria valorada do titular do Servicio de Asistencia Técnica en materia de arquitectura e urbanismo relativa xa non a ruína, a declaración de ruína da obra. Aí xa non hai ruína. O seguinte xa será apeo, estabilización de fachada, consolidación e limpieza da casa rectoral bella da vila de Santa Marta de Ortigueira. Que quero diciros con isto? Que aparte dos paros que houve entre agosto de 2013 e marzo de 2014, a ver se vai pasando. O seguinte, de maio de 2014 a febreiro de 2015, o segundo. En febreiro xa non hai derribo. En febreiro xa é apeo, estabilización de fachada e conciliación de tal. É dicir, que non se pode tirar a fachada. A fachada hai que conservala como está. Hai que estabilizala. Hai que poñer uns perfiles. E hai que asegurala. E o permiso que isto envíase a patrimonio, esta memoria, que é unha memoria valorada, que está en torno a 60.000 euros facer esta actuación, que é unha cifra estimada, que isto pode costar bastante máis. Isto remíteselle a patrimonio. E patrimonio autoriza única e exclusivamente esta actuación. Nada máis. Ben, é dicir, que antes considerábase que era ruína, despois xa non é ruína. Despois é semi-ruína e hai que consolidar a fachada. Bueno, despois temos o informe en febreiro de 2015, informe da Secretaria Accidental sobre o procedimento a seguir para a execución forzosa na modalidade de execución subsidiaria das actuacións a realizar no inmoble, en febreiro de 2015, este ano. Tamén en febreiro, acordo da Xunta de Goberno Local aprobando a execución subsidiaria das obras de apeo, estabilización de fachada, conciliación e limpeza rectoral. Tampouco non fixo. Deixou pasar, a ver se vai pasando, espere. Abril 2015, informe favorable do Servicio de Patrimonio Cultural de Patrimonio da Xunta de Galicia para a execución de obras de apeo, estabilización de fachadas e conciliación e limpeza da casa rectoral. En abril de 2015. En xuño de 2015, autorización xudicial para a entrada no inmoble calle Príncipe para a execución subsidiaria do Concello de Ortigueira das obras de apeo, estabilización, conciliación e limpeza de dica finca. E o 7 de xuño de 2015, notificación da autorización judicial anterior. Quero dicir que levamos dándolle voltas desde antes do 2013, porque xa antes do 2013 aparecen informes, ou sabemos que existen informes de don Vicente Sambade, en paz descanse, donde son as partes desa casa que está en estado de ruína e que hai que proceder e actuar sobre esa vivienda. Nosotros temos que facer eso, non nos queda outra cousa. Patrimonio, o que nos pide que estabilicemos esa fachada, co cal de tirala, nada. Hai que estabilizala, e gastar en estabilizala.
Temos consignación presupuestaria, temos crédito, deixou vostede crédito para facer esa obra de unha forma legal? Non podemos. Eu desde o primeiro día que estou nesta casa estou pedindo consignación presupuestaria para facer primeiro o proxecto de demolición do que pertenece, bueno, que é o proxecto xa non é demolición, que é apeo consolidación desa fachada, que me den crédito para poder facer primeiro o proxecto e despois hai que contratar a obra, pero non hai cartos en crédito nin para facer o proxecto. Eso é a realidade. Non temos ese crédito disponible. Non é que haxan os cartos ou non os haxan. Pode haber 1.200.000 euros, 1 millón de euros ahora mismo disponible hasta final de anos, pero non temos crédito disponible. Eses están, digamos, que asignados a outras partidas. Que solución temos para isto? Pois a solución que temos é un recoñecemento extrajudicial de crédito. Ese recoñecemento extrajudicial de crédito, que quere dicir? Quere dicir que agora, no último trimestre, nestes meses que nos quedan, noviembre e diciembre, nosotros podemos comprometernos a unha parte do gasto que vamos a ter e o resto do gasto facémolo con cargo ao presuposto do ano 2016. Logo así sí que o podemos facer. É a única solución que temos. Podemos dicir na calle, podemos dicir a oposición todo o que sea, pero ningún dos membros da corporación se pon aquí no meu sitio e dá orden de execución desa obra. Ningún. Díganvos o que vos digan. Nin vosotros tampouco, porque no momento en que intervención municipal se diga eso non se pode hacer, alcalde, pois non se pode. Secretaría, eso non se pode hacer se non en estas condiciones. Eu non o poido facer. A dúda que teño eu, estou en outro cunha empresa, xa é a segunda empresa que estou aí, preguntando por asesorarme a ver o que podemos facer en esa vivenda. Dime que é complicado, non? Que temos unha obra moi complicada por diante, porque estabilizar esa fachada consiste en poñer perfiles en vertical, vigas en horizontal, pasamuros, temos que facer unha obra de inxeniería importante, que non se fai, non é chegar ali como din moito, bueno, por chegamos aí con o camión, doullo para dentro e xa está, non é así. Hai que facelo como nos marca patrimonio. E se non facemos o que nos marca patrimonio, temos a maiores do gasto, temos unha sanción de patrimonio. E eu non podo xogar con iso. Ese é o motivo, que temos unha situación bastante complicada. Que xa de entrada se sabía que era complicada, por iso se foi demorando tanto tempo. Que, bueno, tocoume a min resolvela, e non se resolveu antes. Pero, bueno, todos sabemos que é unha situación complicada e que hai que resolver, porque eu non quero esa calle máis tempo cortada, pero non me queda máis remedio, Eso é bastante sufro con esa situación, pero teño que tragarla. Hoxe mesmo estuve na Diputación a ver si cos servicios técnicos da Diputación si temos unha solución distinta. Vou cansado de preguntar, non hai, porque nin cos servicios técnicos da Diputación. Na Diputación hai un arquitecto que leva o tema de asistencia a municipios. Poderíamos falar con ele, poderíamos facer un proxecto, que tampouco non podemos facer, porque non temos arquitecto municipal. Temos unha arquitecta técnica que non está levando funcións de urbanismo de momento, e tampouco non temos que nos faiga ese traballo, temos que depender dun funcionario público. Diputación, a vista do informe, claramente mo di, isto non é enterrido, isto é unha consolidación de la fachada. Patrimonio te autoriza a hacer esto e é o que tens que hacer, alcalde, non hai outra forma, non lle des voltas, é isto o que tens que facer. Despois que nos ven máis tarde, a reclamación, vámoslo reclamar, a deuda, claro que vamos a reclamar a deuda, non sei se aparece, se non aparece, se aparece, cóbrase, se non se aparece, iniciaremos un procedimento expropiatorio desa propiedad para o Concello. Cando se leva a cabo a expropiación, se paga, xa está, se non pasa a propiedade dos veciños. Iso que hai, e canto antes, mellor. Iso é o que quero facer e o que quero decir. Non sei se temos alguna pregunta máis, ou algún algo máis. Deste tema non, pero temos. Eu o que sei deste tema, non sei outra cousa. O que sei digo. Piscina municipal está prevista unha data de apertura. Escolas deportivas 3/4 do mesmo, e actividades nas parroquias parece ser que tamén
hai veciños que están a queixarse. Só pido información, non critico nin deixo de criticar. Non. Quizás a persona máis acertada sea o Concello de Deportes de Xuventude e Anxe. As escolas deportivas, bueno, non sei cales te refires, pero están funcionando, Carlos. Non sei se son... Só tens que acercarte polo pabellón, están funcionando. Actividades nas parroquias, memorias... Esas, bueno, xa non me corresponde a mí, pero se van a poder facer. Casi se vai... Estamos a procura de sobres. E piscina? Piscina, pois mira, a nosa intención foi, bueno, como sempre, intentar abrir xa en outubro, porque o mes de setiembre estuvo parada por reparacións. O que pasa que, bueno, retrasaros un pouco a publicación dos pliegos, os técnicos estuveron mirándose, entonces hasta o 9 de outubro non se publicaron. Entonces, claro, son 15 días de publicación, pasaron, bueno, pasou o plazo e tal, entonces o día foi do 10 ao 24, e reunimos a mesa de contratación o día 30 de outubro, foi. Atopándose, bueno, con dúas empresas que tiñan que presentar unha documentación a maiores, e o día... que día foi? O día 9 de noviembre, bueno, abríronse os sobres da oferta económica. E, bueno, xa tuvemos a empresa que temos que subcontratar esos servicios, que, bueno, que deixe de contestar no anterior pleno de porque non se podía facer a contratación directa. Bueno, non sei se o miraches ti ou... Non falaba de contratación directa, falaba máis ben de reubicar persoal municipal. Xa, pero nos temos. Pero, igual, non vamos a entrar en debate disso. Entonces, bueno, ahora xa temos a empresa... que chamamos, se queres, Viraxes SL, conseguindo unha rebaixa, bueno, unha baixa, perdón, de 38.007,54 euros de, según costo nos pliegos, e contamos que, bueno, ten un plazo desta semana para facer a subrogación nos traballadores que ten, e se podemos abrir o día 23, o xa agora xa dependemos un pouco da empresa esa. Esta empresa, eu puxeme en contacto con eles onte pola mañá para que viñesen ao Concello o lunes para empezar canto antes, que se reúnen con nosotros e que empecen a traballar. É interesante, fixemos un procedimento aberto e conseguiuse unha baixa importante. 38.000 euros de baixa son moitos cartos. Non estamos acostumbrados neste Concello a ese tipo de baixas en ningún tipo de licitación. En ningún. Nin de obras, nin de servicios. Iso é unha forma. E iso é boa xestión, señor Girón. Conseguir unha baixa dese tipo na conseguiu usted nos 16 anos. Non será o alcalde. Se me dice a mí constantemente que non será o alcalde, a responsabilidade suya. Claro, pero é responsable do período anterior. Queira non queira. Si que quere. Vostede está descargando unha responsabilidade, a mí o que me interesa é que a piscina estamos a 15 de novembro, dentro de pouco xa nos bañamos na praia outra vez. Pero que un mes de setiembre que estuvemos pechados por a reparación. Non, xa, pero o caso é que isto tiña que estar previsto. Call Center. Vostede sabe, tamén lle din caña no seu momento ao señor Girón, o Partido Socialista votou a favor daquel o que eu entendía no seu día que era un traxe a medida, porque eran empresas que se tiñan que asentar xustamente no polígono, como se un veciño de Loiba ou despasante que quixera contratar non poidera acceder a ese tipo de subvencións. Pero, bueno, iso pasou. A miña pregunta é se se está facendo un seguimento do cumprimento da empresa que tiña obrigas de ter ao persoal contratado durante 5 anos. Claro, ata o 24 de maio era, bueno, un pouco máis, cando estivo en funcións, era a responsabilidade do señor Girón e o resto da corporación, pero desde aquela é responsabilidade deste novo equipo de goberno. Entón quería saber como está iso, se incluso chegou aos meus oídos que había persoal que non traballando aquí fora beneficiario a empresa desa subvención, que simplemente cando viñan as inspeccións pois que ese día estaban aquí. Non sei se é verdade, pero gostaríame saber se están facendo a labor de fiscalización sobre ese asunto. Empresa Call Center, que non sei como se chama agora, non recordo. Sí, esta semana reuníme co técnico de empleo que está de baixa por paternidade, pero estamos establecendo uns calendarios de seguimento desta empresa
que van ser un pouco distintos dos que se facían anteriormente. Bastante distintos. Esta empresa agora non está ubicada no polígono industrial da Rega en Coiña. Agora está aquí en Onde estaba a extensión. No seu momento, os veciños de Ortigueira demos 250.000 euros a fondo perdido para manter 25 postos de traballo estables durante 5 anos. Ao pouco tempo modificouse esa ordenanza, xa non era necesario que estuvera no polígono. Solo 6 meses no polígono e despois podía trasladarse a calquer punto do municipio. Despois, o tema do personal. Cada posto de traballo ten obligación de repoñelo nun período de 2 meses. Quer dicir que se facemos as combinacións que hai que facer, si son 25 postos de traballo, con 13 é suficiente. E iso é o que estuve facendo durante todo o tempo, mantendo 13, 14, algunha vez algún máis. Di que aquí, que en Ortigueira, que non hai personal que queira ir a traballar a esa empresa. Entran, salen, houve períodos moi duros, se veo falar comigo varias veces, tamén foi un duro con él. E tamén lle dixen que non me temblaba o pulso de executarlle a subvención e que nos devolvera os cartos, non os que lle demos no seu momento, non os 250.000 euros. Vai nos devolver a parte que lle queda pendiente. Hai un aval posto sobre unha construcción, creo que en Benvibre ou por aí, e eu teño moi claro que se non cumple, que se lle executa. Cal é o problema? Que ele vai intentar cumplir hasta que pasen os 5 anos. A idea foi mala desde o primeiro momento. E agora, bueno, esta empresa o que nos propón é un cambio de actividade para outro tipo de venta, que nos solicita que lle autoricemos. Pero vai ser, non sei, se máis do mismo ou non. O problema é que canta xente de Ortigueira temos traballando aí, 2, 3 personas, o resto son de fora todos. É dicir, que nosotros foi como coller 250.000 euros dos veciños de Ortigueira e darles unha empresa para que casi fixera o que quixera, porque non lles demos tamén no seu momento aos demás. Pero agora hai que salir desto da forma máis victoriosa posible e non volver a caer no mismo erro. Pero vostede votou a favor, O sea, eu teño que votar a favor do emprego, e seguro que vostede no meu sitio votaba tamén. No, en contra. En contra non. Moi ben, en contra do emprego non. Sí, que a min eu prefiro, se os veciños non me votan, pois tampouco me preocupa. Pois eu en ese momento confiei no señor Girón. Moi ben. E no seu goberno. Pero vamos a ver, todo es culpa del señor Girón. Yo no soy el responsable de la empresa. Hágale usted el seguimiento a la empresa. Que me echan Ahora la sí. culpa. O mismo que dixo vostede. Antes sí. Claro. No, mismo no. tenéis que facer yo ben feito. No, claro. Y hay un seguimiento que se realizó aproximadamente hace un año ahora. Y ahora ya le toca a usted hacer el siguiente, pues hágaselo. Claro, ¿qué quiere echarme a mí la culpa? Yo me importo con ella, hombre. Y no si se usted, va a hacer cada año, se va a hacer a lo mejor si es necesario cada mes. Pero yo no soy el empresario. Usted, como dice el señor Garreta, ustedes también votaron a favor de esas ayudas empresariales. Si ahora la empresa no funciona, oiga, pues es cuestión de la empresa. No es ni culpa nuestra ni suya. Non funcionaba antes. Vale, pero eso tampoco... Dixemos aquí no pleno moitas veces que non se estaba supervisando esa empresa, que non sabíamos por qué non se revisaba esa empresa. O no funciona, es un tema empresarial, no es culpa ni de usted, ni de la sociedad, ni de nadie, ni de la sociedad. Es un tema empresarial. Ojalá que funcione, porque serían 25 puestos de trabajo y para eso se les dio 250.000 euros del dinero de los vecinos, como a Herbedo se le dio más de 600.000. No, en subvención no. Más de 600.000. En subvención a Herbedo usted le pagaron 600.000. Estamos saindo a fondo perdido, si quiere. A mí non me regalou usted nada a mía. Yo no le regalé nada. Non é competencia. A Herbedo, más de 600.000 euros. Herbedo non está. Isto ten que ver... Sí. Quero agrupalo todo na mesma pregunta. Hai, no pleno anterior preguntei pola depuradora despasante, non sei se saben xa exactamente onde está o problema. Quería saber tamén se hai responsabilidade neste tema de Viacua, non só do Concello, a ver se Viacua tamén ten responsabilidade sobre o problema que sexa, que ainda descoñezo. Tamén recordo no mesmo ámbito das preguntas que teñen que ver co saneamento, que en campaña electoral mandei unhas fotos aí nas redes sociais dirixidas daquela a quen gobernaba sobre unhas fecais que emanan, non sei como se di correctamente, ali na residencia de anciáns. Despois xa as mandei en período socialista, o caso é que siguen desbordando por ali, si se mirou ese asunto.
depurador despasante, esas fecais, saber se Viacua ten algo de responsabilidade, porque os veciños de Espasante están pagando a auga ao mesmo prezo que os de Ortigueira. Sabe que a factura leva o tema de canon de saneamento e todas estas cousas. Señor Legarreta, ao punto da depuradora voulle contestar eu, porque xusto o que me trouxo a grata noticia da débeda de gas natural trouxome dos suministros tamén do bombeo Espasante a máis da depuradora. Estes dous suministros están en reclamación judicial da empresa UTM Espasante Moves. Sercoisa, BIF, Non lle podo dar moita información porque hoxe centreime no facer o reconocimiento extrajudicial para que non corten a luz, pero no próximo pleno ou antes chamo para informarlle. Resulta que o bombeo está sin contrato desde o período do 2012 hasta o 2013 e ten unha deuda de 5.583,45 e o contrato está de baixo, co cual eu supoño que iso non funcionará. Despois, ca outra depuradora, Espasante tamén, no período do 20 do 9 do 2012 ao 13 do 4 do 2014, esta sí que ten contrato, pero a fecha 5 do 11 do 2015 ten unha deuda de 89.883,45. Hai alguna responsabilidade de Viacua? É que non cheguei aínda ao fondo, porque como esta reclamación judicial está a nombre desta empresa, agora teño que saber se esta empresa adjudicou ao Concello, se entregou a obra. E isto leva un pouco de tempo, porque conseguir aquí os expedientes podemos creer que leva bastante tempo. Vexo moi saturada, Verdad que me ve? Son 7. Son 7. Entón, a ver se... Eu o que quero saber é se os veciños de Espasante teñen que seguir pagando a auga ao mesmo prezo que os de Ortigueira, ou se Viacua, xa non pregunto polo Concello, pregunto se Viacua ten algún tipo de responsabilidade niso, porque Viacua cobra, Iso xa lle diremos. Eu cando teña o expediente da depuradora e todo o seu procedimento, non se preocupe, que eu poñome en contacto con vostede. E respecto a Viacua, se está revisando todo. Está revisando todo o servicio de aguas e tamén daremos unha explicación sobre como está e sobre moitas máis cousas. Esa é unha das funcións do asesor técnico, que como a esas máis, revisar o mellor tanto de antes como de despois, porque o mellor podemos já forrar moitos cargos aos vecinos, pero en ese momento xa o veremos. Os locales prometidos para a oposición, no Concello penso que non hai moito espazo, eu casi preferiría fora, válame igual, si é que o hai, entre outras cousas, porque eu pola mañá pois non vou poder... Buscamos. Se hai algo, pois agradeceríamos. E por último, sobre a cantina do fútbol, se tomou xa vostede algunha decisión? Non. Vamos a ver, nosotros temos sabemos que temos este local na praia, preto do campo de fútbol, e de momento non está tomada ninguna decisión. O único, o que podo dicir que falei con o club de fútbol é que a mí gustaríame que explotaran eles, pero eles directamente, que traballen os que son os membros do club, que exploten esa cantina pois cando hai partidos de fútbol, pero sin máis inventos. Eso é o que pretendo que se faga. Non quero que se contrate unha empresa externa, que despois este o fútbol polo medio ou aparte. Non. Se eles queren facelo, se nosotros podemos ter ese espacio para que poñen os seus trofeos, para que traballen a cafetería nos días de fútbol e iso, vamos a mirar se se pode facer. Eso vámoslo a mirar. Se pode ser, claro que sí. Nosotros queremos axudar ao club de fútbol en todos os sentidos. Estamos axudando, a parte do convenio que xa teñen, estamos axudando todo o que podemos, en repoñer gasoil, en facer o mantemento do campo, e seguiremos así. Seguiremos axudando porque son moitas familias que están aí neste club e nosotros queremos que eso que funcione ben, pero queremos que funcione con orden, sin ningún tipo de invento. Nosotros tamén.
Unha última cousa, pedirlle perdón ao señor Suárez, porque non son eu quen o ten que cortar. Eu estaría encantado de que os veciños poideran intervir, pero para iso teria que haber unha ordenanza reguladora, como se está a facer nalgún concello. Porque se permitimos que interveña o señor Suárez, pois tamén temos que permitir que interveñan outros. Entón, mentres non este regulado, pois penso que non debe intervir ninguén do público, pero como eu non era o indicado a cortalo, pidolle perdón. Algún rogo, alguna pregunta? Sí. Bueno, eu quería preguntar si están satisfeitos coa organización da Festa da Mazá. Non é que queiramos facer unha crítica. Sobre a Mazá hai moito que dicir. Se se fai unha Festa da Mazá, creo que habría que reflexalo ese día. Nós votamos de menos, por exemplo, que aquí hai varias variedades de mazá. Por exemplo, ollo blanco, chamada Príncipe, e tamén bautizada por Paco, o que deu o curso na extensión agraria de fruticultura ecológica, de ollo landón. E tamén a de ollo mouro, ou peraza. Botamos de menos unhas cestas de distintas parroquias que estuveran aí presentes. Pola data non era o momento, porque as mazás, cando se collían á máquina, se collen a nivel particular, non para a venta, pois empezas a coller na segunda quincena de outubro ao largo do mes de noviembre. Xa digo, tería moito que falar sobre a mazá, pero desgraciadamente desde fai 50 anos deixouse de comercializar esa mazá, que era a que estaba surtindo as feiras e mercados, chegaba hasta Ferrol e Coruña e parte de Asturias, non como sidra, senón como mazá de mesa. Pero a invasión ou cubrir o mercado, como fixo a de Lérida, a Golden, a Starkin e outras variedades, que sanitariamente viña tratada, pois quitoulle mercado esta mazá. É unha pena, refiérome que facendo a Festa da Mazá había que retomar, e non lle estou dicindo que teñen que facer ustedes, non lle teñen que facer todos. Había que retomar isto porque, se non se fai, esta mazá ten poucos anos de vida. Fai 50 anos as maceiras que había na comarca estaban nos arredores dos carreos e alimentábase de traballar a terra e a de aí se alimentaba. Coa masiva emigración que houve, sobre todo a cidade de Centro Europa, pois as terras quedaron sin labrar e foi cando se fixaron campeiros e campeiros de mazá, de Príncipe, da peraza e outras variedades máis. Que pasa? Hai 50 anos iba para Asturias solamente a mazá chamada daquela de terceira. A primeira e a segunda era a que iba como mazá de mesa. Que pasa? Agora levan todo, a boa, a mala, a regular, e chegará un momento que cando non haxa quen traballe, se non se cambian os cultivos, porque tamén fai 50 anos ou por aí, extensión agraria, sendo alcalde José María Barro Soto, deuse un curso do PPO que os monitores eran Rodolfo e Rogelio, un de Cantabria e outro de Ourense. Un centrábase na poda e outra no que era o abonado das terras, dicindo o que había que facer. Non me vou estender moito porque xa é tarde, teríamos unha que a mí apasiona o tema e teríamos para moito. A onde quero chegar? Que se aquí non apoiamos este tipo de mazá, que como mazá de mesa para min ten tanto valor, non digo máis, pero ten tanto como pode ter calquera que vende fora, había que facer plantacións para que desa plantación pudera vivir unha familia, se facían falta 3 hectáreas, 3 hectáreas, 4 hectáreas, 4 hectáreas, e organizar esa plantación para que non levara a mano de obra que está levando, porque ahora mismo esas maceñeiras de 12 metros e 10 metros é dificilísimo recoller a mazá, como fui sempre.
xa cando se deu ese curso por esta xente que acabo de nombrar antes, xa nos estaban aconsellando que tiñamos que ir á plantación de froiteiras baixas, e agora estás empezando a facer, porque estiveron investigando, copiaron funcionarios da Xunta de Galicia que traballan neste tema, incluso este que nos veu dar o curso, trouxeron patróns de Francia, donde hai unha maciñeira destas tradicionales no patrón Franco, collen tranquilamente 4 ou 5 destas pequenas, que con unha variña de 3 ou 4 metros poden sacudir a nadas. Habría que tratalas ben químicamente ou senón en ecológico. Estrella Galicia está apoiando campos de ensayo sobre ese tema. Entonces, por aí había que ir, sí, celebrar a festa da mazá, claro que sí. Pero queremos explicar que por aí é por onde había que ir, senón isto, cando pasen os anos, non vai haber forma de que limpe nada ni eso, porque está dunha maneira, daquela maneira, abandonada. Vale. Ben, gracias Nino. Bueno, igual que ti, despois dolle a palabra despois, disculpa un momento. Igual que ti, son un apasionado da fruticultura e da mazá. O mismo maestro que tive pero Paco Otero. Enseñoume poda, enseñoume xerpe, enseñoume todos os tipos de patróns aos que te refires. E profundicei bastante nesta formación e en todo o que é fruticultura, as variedades de mazá, Malafonsa, Ollemogro, Ollevandoi, todas. Ben, por iso tuvemos esta iniciativa. Por iso tuvemos a iniciativa de facer un mercado de mazá que non se fixera antes. Que seguro que ti te deche conta moitas veces de que habría que facer algo sobre o tema de mazá, pero non se fixo nunca. Fixémolo nosotros desta vez a primeira vez, e gustaríanos tamén que nos dixerades que, de alguma forma, que apoiades esta iniciativa e que estáis contentos porque o fixemos. A partir de aí, da satisfacción ou non do primeiro mercado de mazá, fixemos o primeiro mercado de mazá, vimos o que había, vimos a xente que participaba, veu un grupo de produtores do EUME, pero eu sei que isto, profesionalmente, sei que isto vai dar moito máis de sí. Viñeron os de Estrella Galicia, Sidra Maleoc, fixeronse dúas conferencias, pero non é o que quero o meu grupo municipal, nin o que eu quero sobre o tema da mazá. Isto vai ir moito máis alá. É o primeiro mercado, vai ser un mercado específico de mazá, aprendemos, vemos o que había, pero este ano houve que facer así porque o presupuesto era o que había. Non había máis de 3.000 euros para facer ese mercado. E po seguinte, pois xa organizaremos. Falamos de premiar as mellores plantacións, falamos de traer as cestas de todas as parroquias, de todos os sitios, de todos os lugares, falamos de facer un taller de insertado, con os 6-7 tipos de insertos que temos, falamos dun taller de poda, e falamos de varios días de mercado de mazá con diferentes charlas e sistemas e todo o que coñecemos. E despois traer todo o que está relacionado coa fruticultura, desde preparación de terreno, plantación, recolección, procesado, todo. Pero todo requiere o seu tempo. Hoxe por hoxe, satisfeitos no primeiro mercado, non, empezouse así. Pero seguimos, estamos satisfeitos porque foi. Que vemos que hai moito interés polo tema da mazá. Como textil, teño eu, hai moitos. Pero a iniciativa, reconozco que é unha iniciativa moi boa e que continuaremos con ela. Porque temos unha comarca excelente no tema de produción de mazá tanto para mesa como para sidra. Abundando no que acaba de dicir. A pena que eu tuve ao largo de todo este tempo, que eu xa asistín a aquel curso cando tiña, creo que 18 anos, e asistín a máis, é que a eses cursos vamos xa os velliños. Entonces, eses cursos había que leválos, pois como un traballo ou unha clase extraescolar ao instituto, onde xa hai unhas rapazas e uns rapaciños que van cauzar a súa vida e que ao mellor podían facer, porque a mí non ofrecerme facer un campo de ensayo, e se eu a estas alturas non me meto neso, porque sei que os meus fillos ojalá non tiñan que continuar porque non fixeron unha carreira para meterse na mazá. Entonces, por aí había que ir a xente que nova, que quere dedicarse a iso, apoiala e formala. Estou de acordo. E así se vai facer además. Ojalá. Señor Girón? Sí.
tengo algunas preguntas y algunos ruegos. Para empezar, decirle, señor alcalde, que ya ve que no es lo mismo predicar que dar trigo. Y en el último pleno usted me echó una pequeña bronca porque utilizaba los 15 días que otorga el reglamento para la convocatoria de plenos. Y usted no lo iba a utilizar nunca. Ya ve que esta vez lo tuvo que utilizar. Y ya le digo, y lo va a utilizar muchas veces, continuamente, no tenga duda ninguna. En cuanto al tema de la piscina, señor Lozano, también le quiero aclarar algunas cosas. Ustedes llevan en obras 3 meses para arreglar una puerta, que era un tema muy grave, pero el informe que emite la señora interventora pone, entre otras cosas, que se echa en falta un informe razonado del servicio correspondiente. Luego termina en sus conclusiones y le dice que se tengan en cuenta las propuestas de intervención en cuanto a la manera de llevar a cabo la fase de negociación, cosa que ustedes se han saltado a la torera las recomendaciones de la señora interventora. Un ruego, señor alcalde. Le ruego que no haga demagogia sobre la convocatoria de los plenos. El pleno de cierre de legislatura, que usted es la tercera vez que está ahí sentado, y la tercera vez a lo que se refiere, se lo voy a aclarar a todos los vecinos, es obligatorio y se hace cada 4 años. Usted tendrá la obligación también de convocarlo dentro de 3 años y medio. Si tanto le duelen esos 1.500 euros, le informo a los vecinos de Ortigueira que de esos 1.500 euros, 900 euros fueron para concejales socialistas. Y es más, el pleno de la Diputación celebró un pleno similar al que se celebró en el Ayuntamiento de Ortigueira. No duró 1 minuto 34 segundos, no, duró 2 minutos. ¿Y saben cuánto valió ese pleno? Pues 15.500 euros. 31 diputados y 500 euros que cobró cada diputado provincial, y el señor alcalde es diputado provincial, por asistir a ese pleno de cierre de legislatura, lo mismo que se celebró aquí y se tendrá que celebrar aquí porque es obligatorio. ¿Y lo de la Diputación a qué viene? Nada, es información a los vecinos. Pensé que también teníamos que cobrar ahí o no, no sé. No. Pensé que también era importante. No. Y en Ortigueira que cobrara la Diputación cuando estaba su gobierno. Pero puedo informar, ¿no? ¿O no? No, sí. No eran del PSOE, ¿no? Eran del PP. De todos. Todos. Estoy dije 31 diputados por 500 euros, 15.500. Vale. ¿Hizo alguna distinción? No, por eso, pero como la hizo con los 900 del PSOE y de aquí también sí. Quería que lo aclarara en de los el 1.500, 900 fueron para el PSOE. Vale. ¿He dicho algo más? No, yo Yo que non entendo é que justificación ten. No, yo solo Porque doy datos. a Diputación que los vecinos saquen las conclusiones. Yo doy datos. Claro que sí. Eu non estaba en ese pleno da Diputación. Claro. Sei que teño que facer o meu pleno de legislatura que non me pertenezca, pero o que sí teño claro que desde o primeiro día que estou aquí, eso non pasa. Eso sí que, aí sí que podo decir algo. Antes non teño nada que decir porque era vostede o que gobernaba e era Diego Calvo o presidente da Diputación. Non era eu para nada. Nin estaba na Diputación. Pero continúe. Les digo que están cobrando ilegalmente las entradas al teatro de beneficencia. Hay una tasa establecida que marca un precio y ustedes se lo saltan también a la torre. Les digo que tomen nota porque a algún vecino se le puede reclamar. No, ya reclamó. Bueno, pues ya reclamó y le pido una cosa. Los trabajadores de este ayuntamiento son, bueno, no se lo tengo que pedir a ustedes, se lo pido públicamente a la persona que en ese momento alteró a un trabajador de este ayuntamiento. Yo no sé, que sea, yo no sé a quién se refiere. pero transmitas, lo que sea la última vez. Si me tiene que decir algo, me lo dice a mí. Pero ese trabajador salió incomodado, salió disgustado, y las tasas son para todos. Antes no sé si eran para todos, ahora son para todos. Claro. Si tenemos un error en el cobro de las tasas desordenado, lo vamos a corregir inmediatamente. Pero los trabajadores de este ayuntamiento merecen todo el respeto del mundo. Y públicamente se me entiende. La persona que lo hizo lo va a entender. No le tengo que dar más explicaciones. Yo no le he pedido ninguna explicación a ese tema porque sinceramente no sé de qué me hablo. Yo le digo... Yo creo que sí que sabe. No lo sabe. Sí. No sé, he sido yo. No. Vale, pues yo no he sido yo. Yo lo que le digo es que están poniendo ustedes a la venta entradas que incumplen las tasas municipales aprobadas. ¿Es el mismo precio que había antes o es un precio distinto? No lo han modificado. Las tasas no la han modificado. Tiene que ser ¿Pero cobraban ustedes lo mismo en la legislatura anterior o cambiamos nosotros por un error a un precio superior? A ver,
ustedes no cumplen la orden de las tasas que están publicadas. Y usted lo cumplía antes. Claro. Estaba cumpliendo. Claro. Pues tendremos un error. Pues eso que le digo. No, mire, creo que le va a contestar. La concejala de Cultura le puede explicar. Y si es un error, se llama a los vecinos y se les da el dinero. Eso es lo que le estoy diciendo. Nada, Pero no En se ese compliquen la vida. altercado, en ese altercado, Pero yo no hablo de ningún altercado. sí, Usted hablaba de un vecino. No, se lo digo por lo más sagrado. No me refiero a ningún altercado. Pero Le digo, espere, que lo vamos a contestar. pero si no tiene contestación, si es Sí que que es... tiene, sí. Hombre, es que Vale, vale, sí, usted sabe lo que considera, solo falta... cuando esa persona llamó al capítulo al empleado de este ayuntamiento por esa tasa, o sea, por ese cobro que no se adecuaba a la tasa de la ordenanza, pidiendo entonces dónde estaba la modificación de permiso, autorización para esto, lo estaba haciendo una persona que precisamente cuando estaba ella permitió que se cobrase sin tener esa autorización. Es decir, que si hubo aquí un error, ella era la persona que lo pidió, que preguntaba por ese error, fue ella misma en muchas ocasiones cómplice y a sabiendas además. Es decir, que es un poco irónico que saque ese tema, porque en nuestro caso ha sido un error, pero en el caso anterior ha sido a conciencia además. Que eso lo comprobaremos también y aclararemos porque veremos cuánto tiempo se estuvieron cobrando esas tasas, digamos que regularmente, ¿no? Sí, sí. Nosotros si tenemos un error, No, seguro que se va a corregir. Se va a corregir el error, no hay problema. Pero también vamos a comprobar el periodo anterior a ver si se estuvo cometiendo ese error, Claro. cuánto tiempo y a qué personas. Claro, señor alcalde, pues hágalo. Claro que lo Claro, es lo que le estoy diciendo. Si no, nos acaba el tema. Sí, pues, Bien. no fue muy acertado por su parte. No, Pues sí, acertado, sí ¿no? es que es muy acertado. Sí, sí que es muy acertado. Mañana hay una actuación... A mí el trabajador del ayuntamiento disgustado me dijo que dejase las cosas así. Que no me preocupara, pero yo iba a tomar cartas en el asunto. Porque eso no se lo permite a nadie. Que esa persona que intimide a ese trabajador hasta el punto de hacerlo llorar, no se lo permito a nadie. Vale. Y creo que va a ser la última vez que no va a volver a pasar. Yo es que soy sincero, yo no sé de qué me hablo. Pues pregunto. Yo le digo que ustedes, mañana hay una actuación de teatro y ustedes cobran unas tasas que no se ajustan a la legalidad, que lo corrijan, punto. Es muy sencillo. Continúo. Ya sé que ustedes no son partidarios de poner la carpa municipal porque no está homologada. Bien, lo primero es un ruego muy sencillo. Hagan la homologación, que es muy sencillo. No vale ni 1000 euros. Sí, no, yo no lo hice. Yo la colocaba exactamente igual porque no tiene ningún aspecto ilegal. Ninguno. Se puede colocar. ¿Ustedes no la consideran? Bien. Pero la pregunta es, ¿cuántas carpas llevan contratadas a día de hoy? No sabemos las que... Vamos, me contesta el que viene. No se preocupe, que yo le contesto. Las carpas que se necesitan, 4, 5, 6... No, a ver, Sí, señor alcalde, yo quiero saber No se las preocupe. carpas que se han colocado Sí, y el dinero que ha costado. Vamos a ver, no hay Es ningún que problema. usted no lo sabe, lógicamente no puede saberlo hoy. No, pero se le contesta, pero no tiene ningún Exactamente. problema, ya se le dice. Pero se van a seguir alquilando carpas cuando se necesiten para el beneficio de los vecinos de las parroquias de este ayuntamiento, porque es de las pocas cosas que piden. Bien. Y si nos piden una carpa para una fiesta parroquial en un sitio, nosotros tenemos que hacer lo posible para que ellos tengan lo poco que nos piden. Que nosotros no pedimos y no compramos para nosotros. Es para el beneficio de esa parroquia y de sus vecinos. Yo se lo voy a decir que no tengo ningún problema, que aquí todo es transparente, no hay ningún claro. problema. Perdón por o galego, Carlos, que se me vai, eu son galego falante desde neno. Pero No, a mí non Sí, se nota, eu non son aquí o inquisidor, eu Claro que se me nota, robo cousas. moito orgullo. Se nota. Mire, bueno, pues y quiero saber, para colocar esta carta, por ejemplo, que vemos ahí, han pedido, lo mismo que piden para un rotulador, han pedido 3 presupuestos. Sí. Correcto. Me contestan el pleno que viene, ¿verdad? El número de carpas y el coste de las carpas, señora concejala, ¿verdad? Sí, por supuesto. Bien. Otra pregunta, porque no me respondió, le pregunté ya en el primer pleno. Usted prometió dedicarse en exclusiva a este ayuntamiento, comillas, que buena falta le hace. La pregunta es, ¿va a renunciar usted al dinero de la Diputación? Porque no me ha contestado. Mire, eu estou na Diputación, na Diputación eu non teño ningún área de goberno. Eu simplemente
asisto ás comisións informativas, igual que os seus compañeros do Partido Popular, que tampouco teñen área asignada, e asisto aos plenos, traballos, comisións e traballos plenos, igual que os seus compañeros. E usted, se lle dera unha opción, tamén o faría, para non lle dera. Cuando tuve dedicación exclusiva no hice otra cosa. Bueno, pero digo unha diputación. Vale, bueno, usted dijo que tenía dedicación exclusiva y ahora va a cobrar en dos organismos. Os veciños de Ortigueira teñen... Pero eso solo... Espere, os veciños de Ortigueira teñen orgullo que o seu alcalde, o alcalde de Ortigueira, forma parte tamén da corporación da Diputación Provincial da Coruña. E vou dicir outra cousa. Acabamos de recibir os planos de obras e servicios da Diputación, que son 994.000 euros para o Concello de Ortigueira, que nunca se recibiu esa cantidad no Concello de Ortigueira. Nunca recibiu. Estamos pendientes de outro plan máis, un plan de ambiente, e seguiremos recabando todo o que poida conseguir da Diputación da Coruña. Teño solicitada a ampliación da carretera que vai a Couzadoiro desde o Valeo hasta de Besos, para que veñan a revisar e a ver se a podemos conseguir, como vostede non conseguiu, ou ao contrario, perdeu 500.000 euros do plan Mina por non haber executado aquel proxecto que tiña para facer a obra do Valeo, porque non iba ao saneamento, cando simplemente os 500.000 euros se darían de sobra para o saneamento. Eso é unha incompetencia grandísima. Pero temos esa carretera do Valeo a de Besos. A seguinte que temos é a de San Claudio, que é a que vai desde o cruce á feira, que tamén a pedín xustamente esta mañá, que veñan a ver. E a seguinte é a que vai ao mellor banco do mundo en Loiva, para facer a ampliación e a ver todo o que podemos facer nesa carretera, que tamén a vamos a mirar. Eu digolle que estar en unha diputación seguro que se vai notar, segurísimo, do cal non me sinto máis orgulloso ou menos, é o meu traballo. Eu teño que traballar aquí no Concello de Ortigueira e teño que traballar todo o que pode na Diputación para traer os máximos recursos para os meus vecinos. Nada máis. Non sei que dolor de cabeza lle dá que os teña na Diputación ou non. Váiame ver cando teña algún pleno. Se quere. Mire, a mí no me venda la moto. El POS y el PAS vienen por ley. Vienen. No. Mire, se reparten de la siguiente manera, señor alcalde. Un 10% de cuota fija, seguro que lo sabe, pero para que lo sepan los vecinos, un 5% del esfuerzo fiscal, un 15% por el número de parroquias, un 35% por la población y otro 35% por la superficie. Sea usted diputado provincial o no lo sea. Sea usted alcalde, lo sea el señor Legarreta, lo sea yo, o lo sea el señor fotógrafo que está aquí grabándolos. Igual, sea usted diputado o no, el dinero es el mismo. Porque si no fuese así, sería tráfico de influencias. E non creo que usted sabe eso. Non hai tráfico de influencias. Simplemente hai un goberno distinto na Diputación ao que tiñan vostedes antes. Donde estamos facendo as cousas mellor. E mirando máis polos vecinos do que miraban vostede antes. Mucho más. Yo solo quiero que los vecinos, simplemente que los vecinos sepan que usted se va a llevar de los impuestos de los españoles aproximadamente, pues ya haré las cuentas con unos 5.000 euritos al mes. Sí. Más o menos. Sí, 5.000 euritos al mes. Más o menos. Bueno, bien, una pregunta y quiero que me conteste, si puede ser con claridad. El 12 de agosto, y se marchó el concejal Nino, que tenía que hacerle la pregunta, anunciaba usted la puesta en funcionamiento de un centro operativo de la lucha contra la velutina en San Adrián. En el pleno pasado respondió que usted estaba muy preocupado por la velutina, solo faltaría, pero a usted no le pagan por estar preocupado, sino por resolver los problemas de los vecinos. Bien, ¿cuándo va a ponerse en funcionamiento? ¿Qué medios humanos y técnicos se va a disponer? ¿Qué presupuesto va a dotar para condicionar este centro social? Ben, mire, vamos a ver. Déxame contestar a mí. Despois do 8. Vamos a ver. O mismo que lle dixen o primeiro día, o 12, o 13, o 14, o 20 de agosto, volvo a repetir hoxe. Temos un problema moi grave que a velutina. E vamos a actuar dentro do que nosotros poidamos o mellor posible. Que estamos facendo agora neste momento? Cando nos dan un aviso, ilo atender ca máxima rapidez. Onte nas nieves deron un aviso a unha señora, mañá vais eliminar. O outro día deron outro, o día seguinte vamos a eliminar. O GES, que está colaborando e o cal públicamente en pleno lle quero reconocer a súa labor, que están traballando moito e ben. A partir de agora, en breve, van a ser, digamos, corresponsables da eliminación dos niños da vespa velutina en todo que é a súa zona de traballo. Seguiremos nesa línea.
O centro de San Adrián é porque temos que ter un sitio onde coordinar todo. Pero tamén lle digo, cando teñamos crédito para poder habilitar o que ali xa hai moito, o que pasa é que estaba desaproveitado. Temos un centro social que está libre. Pouco nos fai falta para ali. Unha mesa, unha silla, un ordenador para ver por onde nosotros estamos atacando, un vehículo que xa o ten o GES, co cal non vamos a necesitar, pois, de principio, moita máis inversión. E se necesitáramos, se puidéramos, teríamos un programa de GIS, Sistema de Información Geográfica, que lle explico que é. No, si lo sé, ya me lo explicó el pleno pasado. Vale, pues pero si quieres, no, explícalo otra vez. É un programa que nos indica onde están os niños que están avistados, onde están os eliminados e cales faltan para eliminar. É unhas cuadrículas para repasar esas zonas de terreo a ver se somos capaces de eliminar cantos máis niños, mellor. A parte dunha concienciación dos veciños para que fabriquen trampas caseras para coller cantas máis avispas poidan, e todo o que lle fai falta ao veciño con respecto a esta plaga que temos, que se queda aquí con nosotros. A plaga levamos avispa para moitos anos. Temos que saber convivir con ela e eliminala o máximo posible, co cal temos que estar moi preparados. As inversións no presupuesto do ano seguinte xa verá, pero posiblemente sea unha cantidad considerable para atacar esa plaga que temos e que nos está causando moitos perxuicios nas abellas, nas mazás, nos figos e en todo o que hai, non? E seguiremos traballando, claro que sí que seguiremos traballando. Muy bien. Non se me enfade por non traballar. No, yo no me enfado. Que va. Yo tengo muy buen humor. Mire, en la calle del cementerio se olvidó de dos cosas. La primera es que usted se cansó de repetir por activa y por pasiva que usted lo ha arreglado en 5 minutos. Van 5 meses. Y la segunda, muy importante, que esto no es una cuestión promesa electoral, una mentira electoral de las que usted dijo, sino que el juzgado autorizó la entrada en esa firma de ayuntamiento el 12 de junio. El 13 de junio es cuando toma posesión usted como alcalde. Antes del día 12, este ayuntamiento era imposible que entrase en esa finca porque el juzgado no lo autorizó. Se olvidó de dar en toda la relación de fechas que dio, se olvidó de esta, pero que es muy importante. Una pregunta. Usted anunció en los medios de comunicación que el ayuntamiento estaría operativo las 24 horas, que incluso la atendería las llamadas, fuera del horario de atención al público, un concejal o usted mismo. ¿Esta es otra mentira o...? No. Hombre, no me digan que funciona. Y yo estuve de guardia todo el mes de septiembre. No me digan que funciona. Sí, señor. Bueno, hombre. Non me diga que foi usted que chamou de noite. Pero a mí no me Sí, es que llamé un día, que había una respondida y dije, le voy a llamar. Era outra cousa. Pero no, sí, hombre, pero no, que tengo mucho tiempo, ya se lo dije. ¿En qué mes? ¿Lo de noviembre? ¿Pero qué quiere? ¿Que llamo notario un día y que también quiero recoger el teléfono? No, lo puedo confirmar. Le puede preguntar a los que estaban jugando al pádel a las 10 de la noche que se Yo quedaron no hablo sin de luz. ese día. Yo le hablo de prácticamente todos los días. Es que no lo coge nadie. O es que están ustedes de cojo. Pero chámanos todos los días de noite a ver se funciona. ¿De vez en cuando? En el mes de septiembre, tiene un buen hobby, pero en el mes de septiembre usted no me ha llamado porque yo se lo conté. Estamos en noviembre. Mira, as chamadas... En el mes de octubre voy a- tampoco. Funciona. No sé Usted me dice que funciona. Espere, que yo vou contestar. ¿Sí o no? As Sí. chamadas do Concello, as chamadas ao Ya Concello está. quedan Dicen que todas sí. registradas na centralita. Sí que funciona. Sí que funciona. apunte. Si non funciona a centralita, pode ser que non quede desviado os nosos teléfonos, Cacho. pero cada mes hai un concelleiro que Lo de ten... noviembre tampouco non, o sea, Vale. no de octubre tampouco non chamou. Temos os registros que ellos traemos... El número sigue siendo el mismo, no lo han cambiado, ¿no? Sí, sí. Temos cambiamos moitas cousas, ainda vamos cambiar alguna máis, pero o número non. Sobre todo bien. No de noviembre. Vale. Perdón. No mes seguinte, no pleno seguinte, vamos a traer o registro da centralita, onde pode ver o tema. A ver se está mi número hoy. Perdona o tema da Avispa Velutina, que querías decir algo. No, non te preocupes. Nada, Está simplemente que o presuposto xa está máis ou menos feito e que roza os 30.000 euros. Vale. Bueno, inclúense varias cousas que, bueno, xa Que eso veremos podemos no falalo no seguinte pleno ou podemos informar. Muy bien. Bueno, un par de cositas más. No veo ningún decreto aprobación de facturas. ¿O se aprueban facturas? Pues non sei. Ah, no lo sabe. No lo sabe. Si se aprueban facturas en este ayuntamiento. Bien. Ayer se celebró en el Vice de una reunión con la Consejería de Infraestructuras sobre la vía de alta capacidad. Ponen los medios de comunicación, yo no asistí, lógicamente, que no acudió nadie de Ortigueira. ¿Es esto cierto? Sí.
Bien, ¿no les parece una vergüenza? No. Déjame hacer la pregunta. Que con 4 concejales y un alcalde con nómina en este ayuntamiento, ninguno tuvo un minuto para acercarse a Vicedo para hablar con la consellera. ¿Tanto les importa la vía de alta capacidad? Dígolle. Cuéntame. Vamos a ver. O primeiro acto, a primeira reunión que tivemos con respecto a este tema de vías de capacidad todos os alcaldes en este pleno foi aquí en Ortigueira. Organizamos todo, citámonos a todos, reunímonos aquí e atendémonos o mellor que pudemos e en ese momento acordouse a reunión no Vicedo. Foron todos os meus compañeiros de Cariño, de Cerdido, de Valdoviño, de todos os sitios. Ben, eu quería ir a esa reunión. A esa reunión, estar ali, falar ca conselleira, que vostedes xa puido ter falado antes, pero bueno, eu quería ir, non puiden ir, porque tuve que levar a miña nena ao materno que ten unha consulta donde lle teñen que facer unha proba, espera un momento, donde teñen que facer unha proba e que non se puido pasar esa proba do xoves ao viernes. Estuvemos hasta a última hora a ver se non la cambiaban para o viernes e non puido ser. E os concelleiros deste ayuntamiento, ese día non había ningún libre para poder ir ao Vicedo, así como o ven, mire o que traballan. Mire o que traballan. Pero non pasou nada, que eu estou informado perfectamente do que houve nesa reunión e do que non houve tamén, que non houve nada, absolutamente nada. Unha reunión totalmente vacía e improvisada por parte da conselleira do seu partido. Eso é o que lle quero decir. Pero non teño ningún problema en decir a verdade da miña vida. Lógicamente, por motivos familiares, solo faltaría disculpar su ausencia, solo faltaría, pero es igual, no entiendo lo de los 4 concejales que están en nómina de este ayuntamiento, que cobran todos los meses de este ayuntamiento. Pero non puideron ir porque cada un tiña as súas funcións ese día e esa hora, e non pasa nada. Más importante que la vía de alta capacidad. Non pasa nada. No, claro que no pasó nada. Se fuera moi importante, ustedes no les interesa el tema. Se fuera moi importante para vostedes, xa tiña solicitado no seu gobierno hai moito tempo. E non lle fixaron ningún caso. La primera reunión sobre la vía de alta capacidad la convoqué yo, se celebró en este ayuntamiento, y la variante de Ortiguera se puso la primera piedra y se inauguró bajo mi mandato en esta alcaldía. Sí, ¿y qué? Está hecha. ¿Con eso estamos contentos? No, coño. Falta el resto. Pero para eso hay que ir a las reuniones y exigir. Tenemos que pedir más. Hay que trabajar, señor alcalde. Exigir, trabajar. Cuando vayan a selección, castigar. Exacto. No, que no le castiguen más, señor alcalde. No le castiguen. Mire, vamos a relajar un poquito el tema, porque usted se enciende demasiado. No. Y es que tienen ustedes un problema con la edición de los carteles. Cada cartel que editan, empezó ya con el Festival Z, es cierto, llevamos muy poquito tiempo encargados de los carteles, eran absolutamente ridículos, los colocaron, echaron la culpa a la empresa, luego los cambiaron. Pero vemos que cada cartel que editan, pues sigue teniendo un montón de fallos. Vale. Solo son fallos en los carteles. Solo son fallos. Primero anuncian un torneo de ajedrez en la sociedad Nuevo Club El Cantón, que alguien se lo inventó, que ese nombre, luego lo trasladan al centro social. Luego anuncian el segundo torneo de dominó y unos días después se retiran esos carteles y se ponen otros con el primer torneo de dominó. Cambian también el sitio. Pero él no va más, y ahora entiendo, le voy a pedir la ayuda a mi amigo Carlos Legarreta, porque él entiende más el idioma de nuestra querida Galicia, es que ahora entiendo por qué han contratado al señor Marcelino de Aspontes. Ahora lo entiendo. Como ellos tienen la feria del clítoris, nosotros este domingo tenemos el polvo y el churrasco. Y que el señor Legarreta solo le pido su asesoramiento, que le explique al grupo de gobierno la diferencia entre el polvo con B y el polvo con V. Porque viene publicado, y si no, vean los carteles. Como viene publicado el churrasco que hai. Convertindo isto nunha feira, polvo con B é o que se come, e polvo con V é o outro. Pero pues le digo que eu non son profesor de galego, teño un compromiso con unha lingua, pero non quere decir que sea o que máis sabe desa lingua, cuidado. Mire, nosotros facemos todo que a maior voluntad posible. Eses carteles no primeiro torneo de dominó, segundo torneo, pois foi un error que entré. Antes de que esteña mal, corrixímolo porque queremos que as cousas se faigan ben. Non é por tirar os cartos, é que quero as cousas ben feitas, distinto que vostede.
Pero es que los colocan mal. Vale. Léanlos antes de colocar. Nada más. Es que es tan sencillo. Vanos a colocar e continuamos traballando que non hai ningún problema. E o resto de carteles, pois o mismo, non sei que cartel veo vostede que este mal. Se o veixo mal, vou no cambiar ben. Se non sei. No, igual, non fai falta, que anda sacando fotos aos carteles, aos programas de festas e todo eso. E llamando por teléfono. Claro, o que queira. Pero, bueno, continúo, termino ya. Unha cousa que este mal feita vais a repetir as veces que faiga falta hasta que este ben. Claro, pero léanlo antes de colocarlo, hombre, que non cuesta claro. Mire, ¿qué va a hacer con la plaza de arquitecto? Porque sabe que hay mucha gente esperando por la licencia. Y hay gente que puede perder unas subvenciones porque ustedes no le otorgan la licencia. ¿Qué van a hacer de una...? Porque, oiga, ya llevan aquí medio año. Tranquilo. Sí, pero es que no están tranquilos, son los vecinos que están con sus licencias pendientes. ¿Qué van a hacer con esa plaza? Bueno, termino ya. Porque parece que se le acaba la batería al señor grabador. Mire, señor alcalde, en medio minuto le voy a hacer un pequeño resumen de estos ya un octavo de legislatura que va. Mire, desde que usted es alcalde ha pasado un verano donde no ha habido un outlet, antes lo había, donde no ha habido un fin de semana completo del deporte cuando antes lo había, donde no ha habido una malla tradicional cuando antes la había, no ha habido un mercado marinero cuando antes lo había, no hubo oficina de turismo Noiva cuando antes la había. Los pequeños proveedores, los comerciantes, los empresarios de Ortigueira cobraban inmediatamente las facturas presentadas. Miren el plazo de pagos y miren el suyo. Esos datos son objetivos. ¿Sabe más? Cuando estaba otro equipo de gobierno y ahora está usted, el área de autocaravanas funcionaba con todas las limitaciones, pero funcionaba. La cafetería del centro social estaba abierta, ahora está cerrada. La piscina municipal estaba abierta, ahora está cerrada. La calle del cementerio estaba abierta, ahora está cerrada. Las licencias se otorgaban, ahora se esperan meses por la licencia. Y mientras tanto, señoras y señores de Ortigueira, ¿qué hace nuestro alcalde? Se va a Inglaterra a ver un festival de colores. Muchas gracias. Espera. Tú sí, usted, vale, usted. Ya le digo que no tengo mucho tiempo. Claro. Vamos a ver. A situación que teñen os vecinos de Ortigueira que temos aquí no Concello é gracias ao que vostede nos deixou. Cosou porque os concelleiros lle decían, alcalde, cuidado que xa non está poñendo medo o gasto que estamos acometendo. O primeiro día que cheguei a este Concello, a interventora municipal, que a conoce perfectamente, moi ben, pois díxome, alcalde, usted ten que coñecer isto. Trouxe un montón así de facturas que eran, según me pone o seu informe, que eran facturas de caixón que houve que empezar a pagar. Empezar a pensar o que había que pagar. A maiores foi surxindo semana a semana, sobre todo os primeiros meses, alcalde, tienes que saber isto. 60, 70, 80, 40, 30. Iso foi o legado que nos deixou vostede. Non ten por que ter un período medio de pago moi grande, porque o que non lle parecía pagar non pagaba. Entonces, como vai ter problemas con eso? Nosotros temos aquí facturas hasta do 2014 sin pagar. E 2010. Así tamén non fai bo eu. Pero despois vou dicir, en 16 anos que estou aquí no Concello, só aprendeu a facer todo o que facía. Unha malla, ao mercado mariñeiro, o outlet este de verán que lle daba 7.000 euros a 7 comercios do Concello de Ortigueira, a 7, cousa que non se vai a facer porque todo o mundo entende, porque son 52 comerciantes que teñen todos dereito a ter unha parte desa subvención que lle damos aquí no Concello, o cal lle vamos a dar agora 3.500 euros, pero para 52, non para 7, que usted entendeu perfectamente, e eles tamén, que o teñen que entender, porque son os cartos dos nosos veciños. Pero, a malla, bueno, pois tenemos a malla, pero po ano que ven canda xa trigo. Este ano non había trigo. E cando a fagamos, vamos a facer nas parroquias. Cada ano, nunha parroquia que é onde ten que ser a malla. Non na Alameda de Ortigueira. Pero se lle vou a dicir a vostede o que fixo en 16 anos, ben a mal, temos para toda a noite. Pero en 16 anos non me demostra que fixera nada. Porque vostede o que ten que ver, eu levo un octavo, pero ten que ver os 8 octavos. A ver se nos 8 octavos fixamos máis ou menos que vostede nos 16 anos.
Ese é o que ten que mirar. Polo menos, máis polos veciños, vou mirar. Porque, de entrada, mira a baixa que hai na licitación da piscina, 38.000 euros. Nunca hai subido na vida. Pero espérese agora os proxectos do POS e do PAS. Que vostedes as baixas que tiñan eran de 100 euros, 200, 300. Ese é o que había. Esperas nosas, porque non miraba polo cargo público. Porque o reparto era moi equitativo. Ben sería, non? Esa non é unha boa xestión. Aí non me enseña vostede nada. Oh, no, aí usted sabe mucho. No, máis sabe usted. O que pasa é que